Bueno, pois, moi boas tardes a todos e a todas. Benvidos a esta primeira sesión ordinaria do ano 2026, referente ao mes de xaneiro. Antes de comezar coa orde do día, imos pedir, pois no nome de toda a corporación, levar a cabo un minuto de silencio pois en recordo do que foi un concelleiro desta casa, falecido no pasado mes de decembro, como foi Cándido Castro, conocido como Canucho da parroquia de Oleiros. Así que, se lles parece, vamos a poñernos de pé e pasamos un minutiño. Moitas gracias. Gracias a todos os presentes tamén por sumarse a este pequeno recordo. Vamos a comezar co orde do día. Punto número 1, aprobación da acta do pleno ordinario do 24 de novembro do 2025. Se alguén ten algo que decir, se non, dámola aprobada por asentimento. Punto número 2, aprobación da acta do pleno extraordinario urxente de 26 de novembro do 2025, do mesmo xeito, dámola aprobada por asentimento. Número 3, aprobación da acta do pleno extraordinario urxente do 1 de decembro do 2025, nada que engadir, aprobada por asentimento. Punto número 4, aprobación da ata do pleno extraordinario do 12 de xaneiro do 2026, pois dámola aprobada tamén por asentimento. E vamos a pasar agora ao punto número 5, que é a modificación dos estatutos da Mancomunidade Ría de Arousa Norte e acordos que procedan. Bueno, como ben saben, o Concello de Ribeira pertence á Mancomunidade de Municipios Barbanza-Arousa e o pasado 20 de novembro no pleno da Mancomunidade pois aprobábase inicialmente a modificación dos estatutos, perseguindo pois a adopción pois de novas denominacións, facendo pois unhas modificacións necesarias e consecuentes pois ao réximen da entidade. A Mancomunidade ten competencias pois basicamente, como a maioría coñecemos pois a Mancomunidade polo seu ámbito turístico no que traballa pois maioritariamente, pero quixéronse facer esos cambios non só na denominación, sino tamén na regulación das competencias para poder asumir pois consecuentemente outro tipo de materias que en algúns casos pois poden resultar de interese para algúns dos seus concellos, non? Neste caso, o aspecto máis relevante da modificación é o de abrir, pois, como digo, a posibilidade da xestión mancomunada a máis servicios que os relativos ao turismo e a extinción de incendios, que así constaba, e que poidan ser pois modificacións necesarias consecuentes co réxime de financiamento tamén da entidade. Neste caso, pois, se hai concellos que non teñen por que ser os 4 que queiran mancomunar pois o servicio da limpeza viaria, o servicio da recollida do lixo, o servicio de canceira ou outros similares, pois poderán facelo sin obriga de que teñan que ser pois os 4 concellos os que forman parte pois desa mancomunidade, valga a redundancia. Polo tanto, eu creo que basicamente esos son os cambios máis sustanciais. Grupos que desexen intervir, pois teñen a palabra. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Boa tarde, boa noite a todos os presentes e os que nos están seguindo desde a súa casa. Ben, en primeiro lugar, poñer en valor o que é a Mancomunidade de Arousa Norte, que fai un traballo que no que respecto ao turismo que nos parece moi bo e que se debería impulsar de as formas nas que o Concello teña capacidade, así como tamén esta reformulación
para seguir levando a máis a mancomunidade, permitindo que se leven a cabo distintos servicios que hasta agora non estaban previstos dentro dos estatutos. Se ven, se nos dá un informe da Dirección Xeral de Administracións Locais respecto á modificación dos estatutos nos que a maioría ou casi todo se leva a cabo segundo pon o informe, excepto, olvidar unha cousa que se debería ter, porque, se deu aquí en Ribeira, e que o artículo 7 leo o literal do que pon a Xunta no seu informe. O artículo 7 regula no seu primeiro parágrafo a renovación do pleno da mancomunidade que se produce cada 4 anos, dado que a representación dos municipios que a integran poden variar tras a configuración das novas corporacións locais despois das celebracións locais, é dicir, a través dunha moción de censura, cousa que sucedeu aquí en Ribeira. Polo tanto, como non estaba previsto, entendo que a persona que sustitúe o que era o alcalde por entonces non debería formar parte da mancomunidade. Se ben, isto sería unha utilización moi literal do precepto e non é a finalidade que ten, evidentemente, pero non se modifica, polo tanto entendemos que esa parte vería que modificala tamén, así como tamén nos gustaría saber un pouco a disposición do Concello de Ribeira actualmente respecto á mancomunidade e o que é a creación e prestación de servicios de recollida, tratamento, transferencia e eliminación de residuos sólidos urbanos e de xeito mancomunado a través dos medios que en cada caso se son máis axeitados, é dicir, se van a mancomunar estes servicios, así como tamén o de recollida e protección de animais abandonados, pois entendemos que sería correcto, e se queremos prestar neste sentido un servicio a todos os veciños respecto a este tipo de situacións, unha boa solución sería mancomunala. Polo tanto, esperamos que nos conteste. Nada máis por a miña parte. Nada máis, moitas gracias. Señor Suárez Puerta. Señora Pouso, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Antes de nada, moi boa tarde a todos e a todas. Ben, estamos a tratar aquí a aprobación da modificación dos estatutos da mancomunidade en Ría de Arousa de municipios Barbanza-Arousa. Esa modificación de estatutos, pois, para, digamos, que adaptala ás necesidades e o camiño que temos por diante dende a mancomunidade. Creemos e confiamos en que a unión de municipios a través destas entidades como son as mancomunidades pois poden conseguir, digamos, que unha mellor prestación de servicios, acadando mellores economías, indo a ofertar mellores precios cando se traballen con economías de escala. E dito isto, en relación ao que o señor Puerta plantexaba, somos plenamente conscientes que necesitaríamos ir a mancomunar servicios como sería o mellor o tratamento de residuos sólidos urbanos, esas plantas de transferencia ou de recollida de residuos separados e clasificados debidamente. Pero, como ben sabe vostede, cada municipio ten o seu contrato. En este caso, a mancomunidade, pois hai quen ten contrato con empresa externa de recollida, con esa gestión de residuos. Hai quen ten que presta ese servicio de recollida e limpeza con recursos propios, é dicir, son casuísticas diversas e que aunar todas esas características, é dicir, todas as características que ten cada un dos concellos para agrupalos a través dun servicio mancomunado, pois é unha tarea que en este momento se plantexa un pouco complexa. Eso non quere decir que de cara ao futuro e de cara antes de formalizar novamente concesións como a que en este caso ten o Concello de Ribeira, se poda tratar no seno da mancomunidade ver o interese global que poden ter todos os concellos en esta cuestión. E dito isto, pois tamén seguramente un centro de recollida atención aos animales, tal como nos exixe se nos ven exixindo os ayuntamientos a través desa lei de benestar animal, pois dende logo que sería pois positivo que puderamos acadar mellores servicios de xeito conxunto. Dito isto, nestes estatutos si se recollen esas posibilidades, esas e moitas máis, pero certo é que temos a experiencia
de que incluso en proxectiños máis pequenos non é doado botar a andar e impulsar esas accións en municipios conxuntos. E o vimos, bueno, pois con esa planificación, ese proxecto que había de desbroce e limpeza das rutas de sendeirismo, vimos os atrancos que está habendo pois co impulso dese proxecto que tanto afecta a Ribeira, que está financiado con eses fondos europeos, e entonces son cuestións que hai que tratar, digamos, que con moita cautela, estar pendientes de que todos aqueles compromisos que se teñen acadado e se teñen formalizado si vayan progresando, si vayan salindo adiante, sin poñer, digamos, que obstáculos a poder avanzar máis en ese campo. Pola nosa parte do Partido Barbanza Independiente, imos a apoiar a aprobación destes estatutos. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Señor Pérez, ten a palabra. Moi boa tarde. Ben, pois este é un punto que dá boa mostra, non, do exemplo que é a Mancomunidade de Barbanza Arousa, unha mancomunidade de 4 concellos que cando naceu pois púxose un obxectivo moi claro, que é sumar sinerxías positivas para desenvolver proxectos comuns en 2 ámbitos como eran naquel momento o turismo ou a xestión de incendios. Evidentemente, a xestión conxunta de proxectos sempre vai a facer que as administracións públicas poidan optar a proxectos de maior envergadura que resultaría por separado pois máis caros ou incluso imposibles de facer. Durante os anos de vixencia da Mancomunidade de Barbanza Arousa demostrouse que a xestión en conxunto do turismo pois é positiva, pero ou por exemplo, a xestión de incendios, pero máis alá diso, hoxe en día, creo que resulta claramente insuficiente as competencias nestes 2 únicos ámbitos para poder facerlle fronte aos retos que a veciñanza nos demanda nos 4 concellos ou, por exemplo, para levar proxectos de maiores en envergadura ou para sermos ambiciosos e conseguir máis fondos, non? Precisamente esta modificación dos estatutos Barbanza Arousa impulsouse cando eu mesmo como alcalde estaba na presidencia da Mancomunidade de Barbanza Arousa xunto cos outros alcaldes que viron perfectamente a necesidade de modificar eses estatutos para poder abranguer novas cuestións que xa se explican na documentación que temos hoxe aquí, non? Pois crear, por exemplo, un parque da maquinaria, como por exemplo ten a Mancomunidade do Salnés, máis empregados e empregadas que poidan desenvolver proxectos na propia mancomunidade, igual que ten a Mancomunidade do Salnés, que creo que é unha referencia no sistema que ten, porque teñen un parque de maquinaria e optan, sobre todo, a máis fondos, tanto da Xunta de Galiza, do Estado, ou a través de fondos europeos que hoxe en día son tan necesarios, non? Xa digo, é unha modificación dos estatutos para, por exemplo, abrir a mancomunidade a xestionar de maneira conxunta pois a mobilidade sostible, a eficiencia enerxética, os residuos ou, por exemplo, un servizo mancomunado de protección e benestar animal, como está facendo tamén neste momento o Concello de Rianxo e de Boiro, ou na xestión deses residuos orgánicos que temos que tratar nos concellos dende o ano 2025 e que xa están poñendo en práctica os concellos de Pobra, Boiro e Rianxo. Especificamente digo estes concellos porque Ribeira tamén explorou esas posibilidades cando estábamos no goberno, pero evidentemente o contrato de lixo de Ribeira ten aínda unha duración que non está próximo a extinguir e, por tanto, non podíamos adherirnos a esa servizo mancomunado entre todos os concellos. En definitiva, eu creo que abrir os estatutos da mancomunidade a xestionar novos equipamentos, novas subvencións que se van ver beneficiados todos os concellos, pois é algo positivo. Gaña a mancomunidade, pero especialmente gañan os concellos e os veciños e veciñas que viven nestes 4 municipios da Barbanza. E por iso me resulta rechamante, teño que sacalo hoxe a colación, de que sexa o Partido Popular ou o Partido Barbanza Independente quen estean falando ben dunha mancomunidade que puxeron en risco a pertenza de Ribeira por mero tacticismo político no pleno verán deste 2025, non?
votaron en contra dese incremento de cota que estaba establecido polo Pleno da Mancomunidade de Barbanza Arousa e, por tanto, non pagar a cota supón poñer a Ribeira en risco de que a poidan expulsar da propia mancomunidade. Evidentemente, iso, por sentido común, non se fixo e, ademais, pagouse, evidentemente, en tempo e forma esa cota á mancomunidade. Por iso, creo que é positivo tamén que hoxe se vai a aprobar esta modificación dos estatutos co apoio tamén do goberno actual, xa que no seu día, pois, xa digo, por mero tacticismo, pois votou en contra. Pola parte do BNG, pois nada máis é dicirlles que vamos a votar a favor, por suposto, e que vamos a seguir sumando esforzos para que a mancomunidade poida seguir crecendo. Grazas. Moitas gracias, señor Pérez. Señora Barreiro, ten a palabra. Moitas gracias, alcaldesa. Moi boas noites a todos e a todas. Bueno, traemos hoxe aquí a modificación dos estatutos da Mancomunidade de Ría de Arousa, zona norte, atendendo ao informe da Dirección Xeral de Administración Local sobre a aprobación inicial da modificación dos estatutos da Mancomunidade. Estes estatutos son do ano 2014, a última modificación. E a Comisión Xestora do Pleno de aquí en diante, que tamén, aparte de cambiar certas competencias e 3 puntos fundamentales como a nova denominación que pasaría a chamarse Mancomunidade de Municipios Barbanza Arousa e a nomenclatura dos órganos tamén, como antes chamábase Comisión Xestora, ahora pasaría a chamarse Pleno, aprobouse o día 20 de novembro de 2025, que sepa eu, non estaba vostede xa na alcaldía, señor Pérez. E, ademais, tamén se fai a apertura con este cambio da modificación dos estatutos a ter outro tipo de servicios como poden ser a limpeza e mantemento, as rutas de senderismo, proxectos culturais e deportivos, residuos sólidos, urbanos e tamén cuestións vinculadas á mobilidade. Mire, nós non estamos en contra da mancomunidade, ni moito menos como vostede quera deixar caer. Nós estamos a favor de que se cumplan os retos fixados pola mancomunidade en canto a fondos europeos, que foi o que lle dixemos aquí. Non estamos en contra de mancomunar servicios, estamos a favor de que se cumplan os prazos cando se teñen fondos europeos entre mans. E pola nosa parte, pois nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Barreiro. Ben, apuntar, pois, un pouquiño sobre o que se dixo, que efectivamente os servicios mancomunados, como apuntou a señora Pouso, hai en algúns contratos que serían moitísimo máis sinxelos, seguramente, que en outros tan gordos como pode ser pois a limpieza viaria ou a recollida de residuos orgánicos. Bueno, eu entendo que agora que se nos abre pois este novo horizonte onde se vai a contemplar pois esa posibilidade de poder mancomunar certos servicios, pois eu creo que cada concello, cando lle toque, terá que estudiar pois se lle é beneficioso ou non sumarse a esa digamos, a ese grupo, non, de concellos para ter pois unhas mellores prestacións ou uns servicios pois que teñan un precio máis axustado. Como ben se decía aquí, tamén vai a ser beneficioso para poder acceder a axudas e a subvencións ás que agora pois non se pode acceder. E, por suposto, eu algo que teño moi claro é que para que todo iso funcione, a mancomunidade ten que empezar por contratar personal propio. Eso quedou de manifesto agora, poñendo, como decía a señora Barreiro, co tema do plan de sostenibilidade turística, estamos a falar dun plan polo que nós, efectivamente, no seu momento, pois nos poñíamos serios co tema da mancomunidade, porque estamos a falar de 1,5 millón de euros que teñen que estar rematados, xustificados e pagados no mes de maio deste ano en curso, é dicir, dentro de 4 meses escasos. E os proxectos, algúns todavía están sin licitar. Esa é a nosa preocupación, que se vayan a perder uns fondos que están subvencionados ao 100%. Esa era a nosa teima, esa era a nosa preocupación, e eso digo a día de hoxe, señor Pérez, porque vostede ostentou a presidencia no ano 2024, nada se fixo por sacar adiante o PSTD nese ano, vostede propondría cambiar este documento e modificar os estatutos mentras foi presidente no 2024
e veñen agora aquí a este pleno, aprobáronse no pleno do 2025 da Mancomunidade e agora teñen que ser refrendados polos plenos dos 4 concellos e, polo tanto, estamos falando de feitos e de realidade. Estamos falando de que as cousas, para que funcionen, para poder obter fondos, para poder superar todos esos retos, esos proxectos conxuntos que queremos levar a cabo, pois tamén hai que poñer medios. E os medios, neste caso, creo que para a Mancomunidade, tal como se falou co resto de alcaldes, e creo que todos vamos na mesma línea, precisan ter máis alá dunha xerencia, que efectivamente está moi ben para certas cousas, pero para sacar proxectos e licitacións adiante fai falta ter personal propio da Mancomunidade. Si queremos ter, desde logo, pois unha carga ou un plan ou un proxecto como pode ser un PSTD, que é prácticamente imposible sacar adiante se non se aunan esforzos, se non se lle pon moito empeño e con un persoal que está traballando pois parcialmente, neste caso, para unha entidade formada por 4 concellos. Polo tanto, eu creo que esta modificación é positiva, será moi positiva se seguimos traballando da man e eu agardo pois que sexa que teñamos un resultado positivo con ese plan de sostibilidade turística, que sexamos capaces polo menos de executar en nun alta porcentaxe pois todos esos proxectos que teñen que estar rematados a finais do mes de maio e que creo que van a dar pois un impulso tamén ao que é esta Mancomunidade de Barbanza-Arousa, pois con esos proxectos de viaxe a través das sabores, non? E que falábamos pois desas fábricas de salgadura, fábrica da conserva, etcétera, etcétera. Polo tanto, creo que hai moito que traballar, seguramente con proxectos mancomunados en moitos ámbitos podamos ser moito máis fortes e máis eficientes, pero creo que este é o primeiro paso para que todo iso teña un sentido e se poida valorar. Así que, se lles parece, vamos a pasar a votación. Votos a favor desta modificación de estatutos da Mancomunidade de Ría de Arousa Norte. Votos a favor. Unanimidade, moitas gracias. Vamos a pasar ao seguinte punto, que é o punto da aceptación, punto número 6. A aceptación a favor do Concello de Ribeira do legado da obra e biblioteca de don Manuel Allaso Dios. Como todos coñecen neste Concello, estamos a falar de don Manuel Allaso Dios, que é pois o noso pintor máis universal, fillo predilecto desta casa, mestre, artista, persoa ademais entrañable. A súa figura pois sigue presente, non, a través desa escultura que fixo pois Joncho Argibay, neste caso na Praza do Concello. Embaixador de Ribeira polo mundo, é home bo e xeneroso, que creo que o demostra unha vez máis a través pois deste legado, non, un legado que el pois no momento do seu falecemento deixa como herdeira única a súa muller, Lucía Allaso, tamén pois gran muller, sempre acompañando e facendo pois tamén esa labor, non, de embaixadora do noso Concello. É que unha vez que a súa dona Lucía Rivas pois tamén falece como herdeira única, pois nos deixa ao Concello de Ribeira pois este legado, non? Un legado que agora pois temos que decidir si aceptamos ou non. Unha obra que ademais eu creo que quen coñecía a Allaso e falaba con el con certa frecuencia, pois el sempre decía que quería que a súa obra perdurase en Ribeira, se quedase en Ribeira e que fose parte pois dese patrimonio ribeirense. Polo tanto, no seu momento tamén aquí se truxo unha iniciativa para facer a Fundación Manuel Allaso, que contou pois co beneplácito de toda a corporación, e que pois temos que empezar a dar pasos para que esa fundación e para que este legado pois sexan unha realidade, non? Unha vez aberto ese testamento, establecía pois que don Manuel Allaso lega ao Concello de Ribeira a obra e a biblioteca que non se encontre do que é pois dentro da súa vivenda, senón pois nun estudio que tiña o señor Allaso. E o obxectivo pois deste legado é preservar no tempo a obra e a figura do artista galego a través da promoción, da difusión e da catalogación da súa obra pictórica documental. A tal fin, deberá inventariarse e catalogarse toda a obra cedida e expoñerse ao público nunha sala específica destinada a este autor, na que se expondrá a súa obra pictórica e a súa biblioteca pictórica. Ese tamén é un dos requisitos que nos deixa pois este legado, nun plazo de 5 anos poñer a disposición pois da obra de Allaso unha sala ou un espazo, non, para esa fundación e para albergar toda esa obra do artista. Si ben tamén o que nos pide é que de aquí a que chegue ese momento pois anualmente se poida facer pois unha exposición
ou varias exposicións, vamos, do que é esa obra. Polo tanto, tamén unha das obrigas que nos marca pois este legado é que a catalogación de dita obra sexa supervisada por Pastor Rodríguez Santamaría, quen tamén coñecemos ben nesta casa por ser o director do Museo do Gravado de Artes, quen será, asimismo, tamén o encargado de vixiar o cumplimento do legado, podendo dirimir calqueira interpretación ou controversia sobre a obra ou ben a parte, o xeito de tratar pois ese legado. Aquí o que vamos a aprobar, como ben decía, pois son os trámites para aceptar ese legado. Ese legado despois tense que valorar, tense que estudiar, e tense pois que valorar tamén, darlle un valor económico, polo que despois o Concello tamén terá que pagar, como xa falamos os grupos con anterioridade, porque isto tamén hai que decir que se truxo aquí pois cun consenso previo de todos os grupos, haberá que ver pois ese pago do imposto de sucesións, que haberá que pagar pois por aceptar unha herdanza como calqueira outra persoa. Despois de solicitar esos informes técnicos, pois hai tamén que ver pois esa catalogación, non, que vai a ser supervisada por Pastor. E por último, pois tamén vamos a ter esa condición resolutoria da sala das exposicións durante os vindeiros 5 anos. Hai que decir tamén que unha vez pois valorada e informada pois toda esta obra do señor Ayaso, tamén haberá que saber pois o que supón en relación cos recursos ordinarios cos que conta este Concello, e que sexa desde logo pois un ben, un legado asequible, que o que poida facerse cargo este Concello, porque non só é pagar ese imposto de sucesións, sino ao longo dun tempo mantelo, coidalo e darlle pois promoción e divulgación. Polo tanto, dito isto, grupos que desexen intervir. Señora Redondo, ten a palabra. Boas noites a todos e a todas. Bueno, como concelleira non adscrita vou votar a favor do inicio do expediente, pero bueno, como xa falamos con anterioridade en alcaldía, exixindo sempre que os informes dos técnicos e económicos avalíen con rigor a viabilidade e o cumprimento das condicións do legado, especialmente a creación dunha sala específica de exposición no prazo de 5 anos para evitar problemas futuros ao Concello de Ribeira. A miña vontade é votar a favor, como xa dixen anteriormente, de iniciar este procedimento. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Redondo. Señor Furones, ten a palabra. Buenas noches a todas e a todas. Por supuesto, como concejal no adscrito deste Concello, y visto el traslado que se hace a la propuesta de alcaldía, que prácticamente cumple a rajatabla las exigencias de doña Lucía, en este caso, que también debemos mencionar como ejemplo de generosidad, por supuesto daremos nuestro visto bueno a este acuerdo. Gracias. Muchas gracias. Ten a palabra, señor Suárez Puerta. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, bueno, en primeiro lugar, tamén cando se fala de homenaxes a Manuela Ayaso, que imagino que poucos son os que se fixeron, se farán moitos máis, pois a súa obra é un referente para Ribeira e para probablemente unha vez se leve a cabo esta sala permanente sexa unha sala a que todo aquel que teña certo gusto pola pintura e sobre todo pola obra de Manuel Ayaso terá que vir a Ribeira. Olvidouse a señora alcaldesa a hora de nombrar Salmoeira, que foi un homenaxe que se fixo por parte do goberno anterior á figura de Manuel Ayaso, que é bastante grande, pero bueno, pode pasar. De todas formas, é importante aquí respecto ao que se nos está poñendo en riba da mesa, todos estaremos de acordo, imagino, en que a aceptación deste legado é beneficioso para Ribeira, é beneficioso para todos. O que sí nos gustaría saber cal é o tamaño da obra que vamos a recibir. Pois, claro, non é o mismo tanto a efectos hereditarios, pero sobre todo respecto a unha cousa que temos que cumplir por parte do que se nos solicita como Concello, que é expoñer nunha sala permanente a obra.
mas non se pon ningún porcentaje nin tal, imagino que se poderá ter algún tipo de guardado de alguna forma e non ter que expoñer todo de golpe, porque como todos sabemos Manuel Ayaso era unha persona que creaba de forma ininterrumpida. Cando estaba tomando algo por aí, moita xente coincidiu con el, acabou cunha obra del. Polo tanto, o que é dentro dun estudio propio pode ser ingente. Por tanto, son as dúas preguntas que temos, que igualmente vamos a aprobar, pero que creemos que hai que resolver por parte do Goberno o máis rápido posible, é o tamaño da obra para poder saber onde a vamos a expoñer, e se hai algún tipo de idea de onde vamos a poder expoñer unha obra que imagino será de tal tamaño. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez Puertas. Señor Mariño, ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Señores concejales, traemos al pleno de este mes la propuesta de aceptación del legado realizado a favor del Concello de Ribeira del artista ilustre vecino Manuel Ayaso Dios en virtud del testamento otorgado por su viuda, doña Lucía Rivas. Señora concejales y vecinos de Ribeira, estamos ante un legado con un altísimo valor cultural, artístico y, por supuesto, con alto valor patrimonial. Para este concello, este legado es una buena noticia, no cabe duda, para poner en valor la figura y obra de un artista y vecino de nuestro concello. Tal y como recoge la documentación que disponemos en el expediente, la voluntad del atestador es preservar en el tiempo la obra y la figura de su marido Manuel Ayaso a través de la difusión y exposición de su obra, como se dijo anteriormente. Este gobierno municipal asume este legado con responsabilidad y lo asume también con rigor, por supuesto, siguiendo los pasos legalmente establecidos, comprometiéndonos a que esa catalogación, como se decía antes, de la obra sea supervisada por este profesional tan conocido por nosotros y tan valioso como es Pastor, tal y como se establece en el propio testamento. Asimismo, este concello acepta la condición de habilitar esa sala de exposición en el plazo máximo de 5 años, lo que permitirá que todos los vecinos puedan acceder de forma permanente a esta parte de nuestro patrimonio cultural, junto con esas exposiciones puntuales de su obra que se mencionaban anteriormente. Este acuerdo no solo es un trámite administrativo, es un reconocimiento a la trayectoria de un artista, de un vecino y una apuesta clara por la cultura de este gobierno municipal. Por todo ello, entendemos que la aceptación de este legado será en beneficio e interés de todos nuestros vecinos y solicitamos el apoyo, lógicamente, de todos los grupos. Naturalmente, desde nuestro grupo, el Partido Avance Independiente, apoyamos este punto. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Ten a palabra, señor Pérez. Grazas. Ben, pois eu creo que hoxe é un día deses de que nos podemos felicitar entre todos e todas como membros da Corporación Municipal e de estar todos unidos en aras, non, a un ben maior como é preservar o legado dun dos fillos predilectos do noso municipio, un recoñecido veciño como é Manuel Ayaso. Gustaríame tamén facer memoria e recoñecemento non só del, senón tamén da súa dona e de toda a súa familia, porque con este acto están demostrando que son persoas xenerosas, que lle están devolvendo a Ribeira o que algún día sentiron por esta localidade. Manuel Ayaso, como vostedes ben saben, foi unha persoa discreta, un gran artista, e sempre levou na súa memoria e no seu corazón ao municipio de Ribeira. Nunca perdeu o seu vínculo con esta terra e, de feito, podíamos falar con el nos últimos momentos, cando estaba na Praza do Concello, cando estaba nas múltiples exposicións do Museo do Gravado. Era unha persoa que daba todo polo mundo da arte e da cultura, non? Por iso, hoxe vese de maneira moi clara que a súa xenerosidade vai moito máis alá de simples palabras. Quiso deixarlle a Ribeira un legado artístico moi importante, unha biblioteca e unha obra de primeiro nivel, e iso reflecte o amor que lle tiña ao seu concello. E ademais, estamos ante unha colección, como ben digo, de enorme valor cultural que temos a obriga de expoñer ao público, non só porque o poña o testamento, senón tamén porque é un compromiso que durante sucesivas corporacións municipais estivemos adquirindo todos os grupos da corporación e, por tanto, iso reflicte que a arte tamén une máis alá de calquera sigla política, de calquera ideoloxía, que nos une
como membros da corporación para poñer en valor ese legado, non? Tamén me gustaría deixar patente, non, que dende o BNG queremos mostrar todo o respaldo que poida necesitar o goberno municipal para habilitar un espazo municipal onde se poida acoller esa obra, tamén mostrar ese apoio a que durante unha vez polo menos cada ano se poida divulgar non só a figura, a vida e a propia obra evidentemente de Manuel Ayaso, senón tamén de facer actividades formativas e educativas para as xeracións presentes e tamén futuras do noso municipio que permitan coñecer todo ese inxente volume de obras que ten o artista Manuel Ayaso e, dende logo, hoxe aceptamos un legado que vai a ser memoria e tamén a identidade do municipio de Ribeira, se tamén ya podemos ceder a outros museos para que poidan expoñer o legado artístico de Manuel Ayaso. Simplemente, rematar dándolle o noso recordo non só a Manuel Ayaso e a súa dona ao lado onde estean, senón tamén a toda a súa familia pola súa xenerosidade e tamén pola súa brillante idea de legarlle esta biblioteca, este legado, a todos os veciños e veciñas. Grazas. Gracias. Señora Barreiro, ten a palabra. Pois moitísimas gracias, alcaldesa. Gracias aos grupos tamén por todas as palabras que neste punto tuveron a ben e a consideración de dicir hoxe aquí neste pleno. Pois eu estou de acordo co que decía o señor Pérez, que a xenerosidade do señor Ayaso é un reflexo do amor que sentía pola súa terra, pero xa non só el, tamén a súa familia, a súa dona e a súa filla. Nos valoraremos todas as opcións chegado ao seu debido momento a aceptación deste trámite, deste legado a favor do Concello de Ribeira, deixado pola viuda do pintor do Manuel Ayaso nos termos que se establecen no testamento, non? Temos que recordar, como decía a alcaldesa tamén, que Manuel Ayaso é fillo predilecto de Ribeira, nomeado no ano 2022, e tamén hai un acordo de creación da súa fundación, a cal apoiamos todos os grupos, como xa se dixo aquí tamén. Polo tanto, eu creo que é de recibo e de xustiza seguir adiante cos trámites. O que se pretende, é iniciar os trámites para aceptar este legado, deixado pola súa dona, doña Lucía Rivas Regueiras, nos temos establecidos na cláusula segunda do testamento, e tal como se lle explicou a todos os grupos en xunta de portavoces pola nosa alcaldesa, pois tamén no segundo punto solicitar informes técnicos, tal como tamén se explicou aquí, para a valoración e catalogación de todo o legado. En este punto, gustaríame explicar que, tal como nos marcaron as directrices, está a punto de abrirse esa sala para poder proceder á súa catalogación. Eu creo, que como Concelleira de Cultura é unha oportunidade de ter unha obra dunha categoría inmensa e universal aquí en Ribeira. En terceiro punto, asumirase polo Concello de Ribeira esta obriga de catalogación da devandita obra, como se acabo de decir, por parte de un referente tamén da nosa cultura e director do Museo do Gravado, como é Pastor Rodríguez Santa María. E, en relación ao dispor dunha sala específica, primeiro, penso que temos que ir por pasos, aceptar este legado que nos deixan, logo ver o volumen, unha vez que se poda acceder a esa sala, e, valoraremos todas as posibilidades que ten o Concello de Ribeira ao respecto, e que penso que contaremos ca súa opinión e daremos cumplido conocimento a todos os grupos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señora Barreiro. Pois sí, a verdade que coñecendo ao señor Ayaso pode ter unha obra cuantiosa en calidad, en cantidad e polo tanto eu espero que efectivamente, como apuntaba o señor Suárez Puerta, pois haya que ter unha parte exposta e outra parte, pois como no propio Museo de Artes ou como pasa na maioría dos museos, pero como decía a señora Barreiro, pois nos próximos días creo que se iba a abrir toda esa obra e, polo tanto, pois en canto teñamos calqueira tipo de noticia, pois daremos traslado aos grupos para tamén poder traballar no que nos vai a supoñer a aceptación desa obra e ir pensando xa pois en todos esos espazos que se nos ocurran para facer pois desta Fundación Manuel Ayaso unha realidade para Ribeira que creo que será pois moi beneficioso
para nós como pobo da cultura, como pobo das artes e ademais como un pobo referente con uns museos dunha calidad extraordinaria. Así que vamos a pasar ao que é a votación desta inicio de expediente para aceptación do legado da obra de Manuel Ayaso. Votos a favor? Unanimidade dos presentes. Moitas gracias a todos. Vamos a pasar ao seguinte punto, que é o punto número 7, no que vamos a tratar a delegación das competencias relativas á convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos para categorías do Corpo da Policía Nacional na Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia. Como ben saben, fai xa uns cantos anos, alá polo 2018, o Concello de Ribeira asinou xunto coa Xunta de Galicia, coa Administración Autonómica, pois un convenio para a asunción por parte da Administración Xeral da Comunidade Autónoma pois desa convocatoria, dese desenvolvemento dos procedementos selectivos para as prazas do Corpo de Policía Local. Deste xeito, pois tamén libera ao que é a actividade municipal cunha carga de traballo pois bastante elevada no servicio de personal, pois a hora de ter que sacar procedementos continuamente para a selección de personal, neste caso, pois para, como decimos, para os policías locais. Este foi un convenio que estivo pois vixente ata o día prácticamente de hoxe. Fai uns meses pois se nos advertiu por parte do director da Academia Galega de Seguridade Pública que non se podía seguir prorrogando este convenio, que polo tanto había que adherirse e firmar un novo convenio que basicamente pois está redactado nos termos do existente, así que pois basicamente o que ten que facer o Concello pois cada mes de xaneiro me parece que é dar conta a GASP de cantas prazas van na oferta de emprego público con respecto pois á Policía Local. En ese caso, pois a GASP, cando saque a súa convocatoria, pois xa conta, entre outros concellos, coas pertinentes do Concello de Ribeira, que logo, pois todos eses opositores, pois en función da nota que saquen, como outras tantas oposicións, van elixindo destino. Polo tanto, máis áxil e máis tamén, pois, eso, quítanos a nós, pois esa carga de traballo que ten o departamento, e pola nosa parte pois nos parece acertado seguir traballando deste xeito con estes procesos selectivos da Policía Local. Grupos que desexen intervir? Por aquí. Bueno, pois se vos parece vamos a pasar a votación desta delegación de competencias para a convocatoria dos procesos selectivos da Policía Local. Votos a favor deste punto? Unanimidade dos presentes, moitas gracias a todos. Pasamos ao seguinte punto. O seguinte punto era, aquí temos que falar de que había pois unha proposición que se presentou dúas veces, presentouse pois por parte do Goberno, xa que recibimos pois no seu momento unha moción que nos pedía pois a representación legal das traballadoras da limpeza hospitalaria. Saben que están facendo unha reivindicación para que se lles equipare pois salarialmente ao resto de traballadoras dos hospitales e dos Sergas. E do mesmo xeito pois tamén de xeito conxunto o presentaban pois o Grupo Socialista, o Bloque Nacionalista Galego e os non adscritos. Polo tanto, creo que neste caso estábamos a falar de unha reivindicación que apoiábamos pois unánimemente todos os grupos, pero que fai uns días pois tamén por parte deste colectivo se nos pedía que retirásemos o seu debate, xa que, bueno, parece que as negociacións están fructificando para que se poida por parte dos Sergas, por parte da empresa, neste caso, pola que están elas contratadas, pois chegar a un marco de negociación, tanto temporal como económico, para poder levar a cabo esa equiparación. Polo tanto, imos a retirar pois o que é o punto 8 e o punto 11. Está falado tamén, como non podía ser de outro xeito, pois por todos os grupos, e como non, pois tamén alegrarnos de xeito unánime nesta corporación de que esas negociacións pois estén no bo camiño, que dende logo nos alegraremos máis cando todavía cheguen a bo porto. Así que, se lles parece, dito isto, vamos a pasar á proposición, o punto 9, que é unha proposición presentada pola concelleira
non adscrita Tania Redondo, para dar continuidade e accesibilidade, vamos a ler ben aquí o título, para dar continuidade ás actuacións de accesibilidade nas praias do Concello de Ribeira no marco do proxecto Ría da Arousa Accesible, para o cal ten a palabra a señora Redondo. Moitas gracias. Bueno, paso directamente á exposición de motivos. No ano 2025, o Concello de Ribeira deu un primeiro paso na mellora da accesibilidade do seu litoral, facendo máis accesible a praia de Coroso, en colaboración coa Asociación Ámbar, no marco do proxecto Ría Arousa Accesible. O proxecto Ría Arousa Accesible, impulsado pola Asociación Ámbar, ten como objetivo erradicar as barreiras que dificultan e disfrute do contorno natural e turístico por parte das persoas con diversidade funcional, abordando non só as barreiras arquitectónicas, senón tamén cognitivas sensoriais desde unha perspectiva accesible universal. A actuación realizada na Praia de Coroso supuxo un avance significativo en materia de inclusión, igualdade de oportunidades e mellora de calidade de espacios públicos, permitindo así que as persoas poidan acceder e disfrutar da praia en condicións de maior autonomía, seguridade e dignidade. No obstante, o Concello de Ribeira conta cun amplo litoral e numerosas praias que, aínda que non dispoñen de medidas específicas de accesibilidade. Por ese motivo, me resulta necesario dar continuidade ao traballo iniciado apostando por unha planificación progresiva que permita avanzar de forma realista e sostida cara a un litoral cada vez máis inclusivo. Acordos. Primeiro, dar continuidade ás actuacións de mellora de accesibilidade nas praias do municipio, tomando como referencia a intervención realizada na Praia de Coroso no ano 2025 no marco proxecto Ría Arousa Accesible. Segundo, comprometerse a mellorar, cando menos, unha praia ao ano en materia de accesibilidade universal, estendendo progresivamente estas actuacións ao resto do litoral do Concello de Ribeira, incluindo non só a eliminación de barreiras arquitectónicas, senón tamén de accesibilidade cognitiva e sensorial, en función da disponibilidade orzamentaria e dos informes técnicos correspondentes, co fin de garantir que as persoas con diversidade funcional poidan disfrutar destes espazos en igualdade de condicións. Terceiro, solicitar cando resulte procedente o asesoramento técnico de Ámbar como entidade impulsora do proxecto Ría Arousa Accesible, co obxectivo de asegurar que as actuacións realizadas respondan aos criterios de accesibilidade integral e favorezan o disfrute inclusivo do patrimonio natural e turístico do noso municipio. Mais nada, moitas grazas. Moitas gracias pola proposta, señora Redondo. Grupos que desexen intervir. Señor Furones, ten a palabra. Buenas tardes de nuevo a todos y a todas. Bien, evidentemente en este momento lo que se solicita es dar continuación a una serie de actuaciones que mi propia compañera inició en tiempos anteriores, dándole la posibilidad a la Asociación Ámbar, que es un ejemplo para mostrar en todo a nivel nacional, ya no solo a nivel de Ribeira, la posibilidad de considerar las dificultades que tienen todas las personas para acceder a disfrutar en condiciones de igualdad de nuestro litoral, que al fin y al cabo es uno de nuestros patrimonios de los que podemos presumir. Evidentemente, esto lo que se busca finalmente es un concepto que se llama inclusión, que no solo en la integración, no es solo que lo puedan, sino que lo puedan hacer en las mismas condiciones. Entendemos que la limitación presupuestaria es la que es, pero en el fondo lo que buscamos es la eliminación de una serie de barreras urbanas, muchas veces con dificultades para acceder, otras veces con dificultades para interpretar la señalización o la posibilidad o el acceso simplemente, y al final no se trata más que de convertir Ribeira, con todo lo que ella implica y con todo su propio patrimonio ecológico, en un lugar que sea de referencia turística para todas las personas en general, para que puedan disfrutarla dentro de sus posibilidades o en igualdad de condiciones. Y al final esto, hablamos del concepto de inclusión, que es transformación del entorno. No buscamos solo que puedan llegar, sino que lo puedan disfrutar en las mismas condiciones y, por tanto, pues evidentemente, dentro de las posibilidades en las que sea, estamos de acuerdo en apoyarlo hasta el fin del mundo. Gracias. Buenas noches. Muchas gracias, señor Furones. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias. Se nos presenta a posibilidade de continuar cun proxecto que está levando a cabo Ámbar, co que xa o ano pasado xa tuven o prazer desde turismo de poder traballar con eles un pouco. O primeiro, darlle a noraboa polo excepcional traballo que fan. En segundo lugar, vou contar como anécdota, entraron na oficina de turismo e foi sorprendente a cantidad
de cousas que unha persoa que non ten un problema de accesibilidade non detecta, é como empezaron unha detrás de outra a deixar claro que un habitáculo que non é moi grande como é a entrada da oficina de turismo estaba fatalmente estruturada. Polo tanto, despois de tal exhibición de coñecemento, dixemos que estábamos totalmente a súa disposición. Tiñamos entre mans algunha serie de cousas que quedaron pendentes que tamén me gustaría que desde aquí se continuasen, como era, en primeiro lugar, teñen unha serie de vídeos que teñen alto valor, tanto para obter coñecemento como para formarse acerca de o que están intentando levar a cabo a través deste proxecto. Pois a idea era poñelos a través das pantallas do Concello, este tipo de vídeos, si calqueira veciño que pasee por Ribeira podería velos, así como tamén nas redes sociais do Concello tamén darlle un certo altavoz a este proxecto para que máis veciños o coñezan tamén, así como tamén iban a facer, estaba todavía nunha fase embrionaria, pero estábamos preparando que fixeran audioguías respecto aos roteiros que estaba levando a cabo o turismo dentro do Concello de Ribeira, pois podían desde a Asociación Ámbar tamén ter en conta distintos puntos que igual non temos en conta a hora da accesibilidade para facer unha audioguía, poder disfrutar Ribeira dunha forma totalmente distinta. Por lo tanto, xa digo, é un proxecto que tanto o Concello de Ribeira, sei que estuveron en outros concellos porque tamén estuven con eles en Rianxo, estuveron en outros sitios, debemos apoiar, debemos secundar, impulsar de todas as formas que podamos, desde aquí todo o noso apoio. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Señora Braldes, ten a palabra. Gracias, alcaldesa. Señora Redondo, sabe vostede que o Concello de Ribeira consta con 31 playas distribuídas ao largo de 14 km de litoral. No 2025 fixose esta actuación na praia de Coroso, un proxecto da Ría da Arousa accesible, unha iniciativa presentada por Ámbar, cunha axuda do GALF da Ría da Arousa, desde a Consellería do Mar. Esta actuación que se fixo na pasarela de Coroso é unha actuación excelente que se fixo. E nós sempre estaremos a favor de que se fagan estas iniciativas accesibles para toda a población que nos visita en todo o mundo. Na medida do posible iremos facendo as melloras destas playas para que sean accesibles en conjunto para todo o mundo. Imos a contar sempre ca colaboración dos técnicos de Ámbar, do Concello de Ribeira, en conxunto para eses arreglos accesibles transversales. Nós sempre estaremos a favor de Ámbar con todo o que necesite e agradecer a todo o equipo de Ámbar que está aí por eses traballos que fan non nun día, senón todo o ano, esas pasarelas, eses sitios de pasos de peatóns e moitos sitios máis, porque ao final temos que seguir luchando cada día por eses problemas que hai, esas barreras en esas pasarelas, en esas calles, e por iso, mellor que ollos que eses de Ámbar, que son moi bons para eses arreglos. Nada máis, desde o noso grupo vamos a votar a favor. Gracias, señora Braldes. Señor Reiriz, ten a palabra. Miro para ali e xa me despisto. Señora Betanzos, perdone, ten a palabra. Boas noites, gracias, señora alcaldesa, veciñanza, concelleiras e concelleiros. En primer lugar, agradecer a nosa compañeira, a señora Redondo, a presentación a pleno desta moción que busca mellorar a calidade de vida das persoas con diversidade funcional. Somos conscientes que Ribeira conta con un amplo litoral e con moitas praias que non dispoñen de medidas específicas de accesibilidade. Esta proposta dá continuidade ao traballo iniciado, avanzando cara a un litoral cada vez máis inclusivo. Entre as prioridades do Bloque Nacionalista Galego sempre estuvo demandar actuacións para garantir a accesibilidade tanto nos edificios como en rúas e praias. Cando falamos de praias, falamos tamén de seguridade e calidade. Durante o goberno encabezado polo BNG xunto coas compañeiras e compañeiros, duplicouse o número de socorristas, pasando de 12 a 23 efectivos. Ampliándose o servizo de socorrista de 3 a 5 praias, ademais 3 delas contan co distintivo de calidade SICTEC, que converte as praias de Ribeira nunha referencia tanto a nivel turístico como de prestación de servicios. No ano 2025, dentro do programa Ría Arousa Accesible, promocionado pola Mancomunidade Arousa Norte, comezou o proxecto de accesibilidade na Praia Coroso. Esperamos
deste goberno que continúe con este proxecto ampliándose a outras praias. Polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego quer deixar claro que apoiaremos esta proposta. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Betanzos. Ahora sí, señor Reiriz, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, non será este grupo o que impida que esta iniciativa siga para diante e darlle a noraboa a señora Redonda porque leva a cabo esta continuidade que vamos a facer agora adiante. Decide simplemente, aparte do que dixeron todos os compañeros, que apoiaremos que en Ribeira creouse xa a Xenda Urbana de Ribeira Atlántica que se aprobou por unanimidade, donde se recollen as necesidades observadas e un plan de acción para todos estes anos. Ribeira conta con litoral extenso que constituyen o noso patrimonio. Non só temos que pensar solamente nas persoas de mobilidade reducida, sino xa nos estamos chegando xa case aos 60 anos e tamén temos diversidades e por iso nos estamos incluindo tamén aí máis ou menos no mesmo sitio. Apoiando esta iniciativa non teño máis que decir. Gracias. Gracias, señora Redondo. Para rematar. Bueno, pues para rematar, quero agradecer a todos os grupos políticos que están hoxe aquí presentes, tamén aos que non están, porque no ano 2022 quero facer mención que Suma Ribeira se propusera unha moción así deste estilo, a pesar de que fora aprobada quedar ali no caixón, pero bueno, esperemos que esta vai adiante, e tamén expresar sobre todo o meu agradecemento a Ámbar pola gran labor que están a desenvolver cada día, xa que estas medidas terán un impacto positivo e transversal na accesibilidade do noso municipio, beneficiando a múltiples colectivos. Esta iniciativa supón unha nova oportunidade para avanzar cara a unha Ribeira máis inclusiva, segura e funcional, reforzando ademais a súa reputación como concello comprometido coa accesibilidade e o progreso social. Nada, noraboa Ámbar, gracias por todo o tempo que empeñaron durante o ano pasado comigo buscando presupostos, mirando cal podría ser a mellor praia para empezar con este proxecto. Mais nada, moitas gracias a todos. Moitas gracias, señora Redondo, gracias a todos os grupos por acordar, non, e apoiar iniciativas como esta. Eu creo que a proxectos inclusivos como este hai que dicir sempre que sí, e ao final, Ámbar é unha gran coñecida nesta casa, é gran coñecida en Ribeira e creo que ademais é un referente non só a nivel comarcal, nin nivel galego, sino moito máis alá. Eu decía antes o señor Suárez Puerta, que me gustou moito, os que non temos moitas veces esas problemáticas a hora de entrar nun sitio, pois non nos damos conta da cantidad de dificultades que lles creamos a outras persoas que si as teñen. Polo tanto, a man tendida absolutamente para traballar en todo o que podan ser melloras para as persoas que teñen diversidade funcional. Ademais, gustaríame decir que estamos reactivando todas esas ferramentas de participación ciudadana que nun momento se puxeron en marcha, como foi aquela mesa de peatonalización na que Ámbar era tamén parte activa e que ao longo do mes de febreiro convocaremos tamén para facer propostas non só do que aquel momento era peatonalización, non, que parece un termo máis reducido, sino que creo que hoxe en día iso é un termo moitísimo máis amplio porque temos que falar xa de outras cousas como a accesibilidade universal. Polo tanto, agardemos que ese sexa tamén un espazo de compartir e de mellorar e de crecer e de poñer en marcha proxectos como este, desde logo que o Concello de Ribeira sempre vai a ter as portas abertas para proxectos que veñen en positivo e que veñen de profesionais. Así que moitísimas gracias a Ámbar e as persoas de Ámbar que nos acompañan hoxe aquí tamén. Así que vamos a pasar a votación, se lles parece. Votos a favor da proposición presentada pola señora Redondo para dar continuidade ao proxecto Ría de Arousa Accesible. Unanimidade, moitas gracias aos presentes. E vamos a pasar ao punto 10, que é unha proposición do Bloque Nacionalista Galego presentada polo señor Luís Pérez Barral para mellorar o servicio de correos en Ribeira. Ten a palabra. Grazas. Paso a ler a exposición de motivos que hoxe nos trae a presentar unha proposición para mellorar o servizo de correos no Concello de Ribeira.
Como ben saben, o noso municipio conta habitualmente con 27.000 habitantes de maneira estable, unha poboación que se incrementa de maneira exponencial nos meses de verán debido á poboación flotante e tamén ao aumento do turismo. Esa realidade require dun servizo de correos moderno, eficiente e dimensionado tamén para atender a esa poboación, ao tecido comercial ou empresarial, así como as administracións públicas que se instalan no Concello de Ribeira. Na actualidade, para que se faga unha idea, no Concello de Ribeira debería haber traballando 15 carteiros e carteiras como persoal fixo. Pois, ben, deses 15 carteiros e carteiras hai tan só traballando en activo 8. E iso é debido a que non se cobren nin as baixas laborais, nin as vacacións ou as vacantes que se poidan producir ao longo do tempo. Esa carencia de persoal parece que pode ser nimia, pero estálle causando importantes prexuízos, especialmente á poboación das nosas parroquias, porque se atrasa non só a correspondencia, senón tamén a paquetería ou calquera tipo de servizo urxente. Eses retrasos, evidentemente, pois están facendo outro dano colateral. Ademais de afectarlle á poboación do noso municipio, atrasando a súa correspondencia e os seus paquetes, pois tamén están sobrecargando o persoal que sí se mantén en activo. Compre lembrar que tamén no ano xa 2022, dende o Bloque Nacionalista Galego, registramos diversas iniciativas. Algúnas delas debatémolas no Pleno da Corporación Municipal e outras tamén se debateron no Congreso dos Deputados. Esas iniciativas saíron naquel momento aprobadas por unanimidade. Dende o BNG tamén fixéramos recollida de sinaturas, acadando máis de 500 en prácticamente 2 días para facer cousas tan importantes como ampliar o horario da atención da oficina de correos do noso municipio a algunha tarde á semana. Eso, en primeiro lugar, permitiría dar un servizo máis axeitado á poboación, tamén ás empresas ou ás administracións que quixesen acudir pola tarde, non tendo que faltar, por exemplo, ao traballo, no caso de persoas que teñan xornadas continuas de mañá, pero tamén visibilizouse unha necesidade, que é que a poboación de Ribeira tamén demanda unha ampliación dos servizos que ten Correos a día de hoxe. E comentábamolo cando falábamos co propio persoal da oficina de Correos, que xa no seu momento Correos foi unha entidade pública financeira. E creemos, dende o BNG, que deberíamos recuperar ese servizo financeiro público do servizo de correos. En primeiro lugar, porque lle daría cohesión ao territorio. É dicir, estaríamos lle dando máis servizos ao noso rural. E despois tamén porque sería unha ferramenta para evitar a especulación financeira. Fíxense, cando Correos aínda era unha entidade financeira pública, no Estado español había 61 bancos e caixas. Hoxe, coa unión bancaria, quedan tan só 9 bancos. E por iso creemos que tamén sería unha proposta importante que xa registramos no Congreso e creemos que debería ser apoiada de maneira maioritaria. Pero ademais de reforzar o servizo de correos no municipio de Ribeira, tamén traemos unha proposta ao Concello de Ribeira para que se suscriba un convenio denominado Correos Pay. Un convenio completamente gratuito para o Concello de Ribeira e que permitiría pois, que a veciñanza, especialmente do rural, das parroquias, pudese facer o pagamento de impostos, tasas, tributos ou calquera tipo de recibo no propio domicilio grazas ao carteiro ou carteira da súa parroquia. Iso permitiría, como ben dixen antes, achegar novos servizos ás parroquias e, ademais, pois evitaría desplazamentos ao centro urbano de Ribeira, sabendo tamén como está o transporte público hoxe en día, que funciona pois dunha maneira irregular, por non dicir moi deficiente. Por todo o anteriormente exposto, dende o BNG demandamos pois a adopción dos seguintes acordos e esperamos que poida ser aprobada por unanimidade desta Corporación Municipal o seguinte. O Pleno da Corporación Municipal de Ribeira insta ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostenible a cubrir a totalidade dos servizos de correos no Concello de Ribeira, garantindo a sustitución do persoal durante as vacacións, baixas laborais e demais ausencias, así como a cobertura das vacantes existentes co fin de asegurar un servizo público de calidade á veciñanza. Un punto segundo, que o Pleno da Corporación Municipal de Ribeira insta ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a manter a oficina de correos
da parroquia de Guiño aberta no horario que viña prestando o servizo, non só agora que está en obras o conservatorio, senón unha vez se acabe esa obra. E un terceiro punto que sería que o Concello de Ribeira solicitara no prazo de 2 meses a asinatura dese convenio co fin de implantar o servizo Correos Pay no noso municipio para facilitar o pagamento de tributos, tasas e outros impostos, especialmente nas parroquias rurais, achegando novos servizos públicos á veciñanza do noso municipio. Gracias. Señor Pérez, grupos que desexen intervir. Señora Redondo, ten a palabra. Bueno, como xa dixo o señor Pérez Barral, esta situación que estamos vivindo agora mesmo no servicio de correos no Concello de Ribeira é claramente deficitaria. Isto está a perxudicar tanto a veciñancia como ao propio persoal traballador. Non estamos a falar dun problema puntual, senón dunha falta estrutural de persoas. Non estamos a falar dun problema puntual, senón dunha falta estrutural de persoal que provoca atraso, sobrecarga laboral e un deterioro evidente nun servicio público esencial, especialmente grave nun concello con unha poboación elevada e cun forte incremento nos meses de verán. Agora ben, quero deixar claro, non abandonado con aprobar as iniciativas plenarias, se logo non hai un seguimento nin unha presión real sobre o Goberno do Estado para que cumpra este servicio. Esta corporación xa aprobou acordos similares en anos pasados e esta situación a día de hoxe non é que siga igual, é que segue peor. Por iso, ademais de instar a cobertura de inmediatamente das vacantes, considero que é imprescindible exigir compromisos concretos, prazos claros e un control efectivo do cumprimento dos acordos dos que hoxe se propoñen. No que respecta á implantación dun servicio PAI, paréceme que é unha medida positiva, especialmente para o medio rural e para as persoas con máis dificultades de mobilidade ou acceso digital, pero debe de ir acompañado dunha dotación persoal suficiente, porque sen persoal non hai servicio que funcione. O meu voto, como non vai a ser favorable, xa que isto beneficia sempre aos veciños e veciñas de Ribeira. Volvo a repetir que este pleno non se limite só a aprobar declaracións de intención, senón tamén que actúe con firmeza de garantir un servicio público de correos digno e acorde ás necesidades reais da veciñanza de Ribeira. Mais nada, moitas grazas. Gracias, señora Redondo. Señor Furones, ten a palabra. Boas noites. Aquí hablábamos no punto anterior de inclusión. Claro, inclusión moitas veces pensamos sempre nas persoas neurodivergentes, as persoas con limitacións, pero tamén as persoas que ten limitación horaria, como por exemplo todos os que, sendo neurotípicos, traballan pola mañana, ten dificultades para acceso ao servicio de correos, que non deixa de ser un servicio público. E, por tanto, debe facilitarse a toda a población. Por outro lado, temos o tema do Correos Pay. Evidentemente, ter que desplazarse hasta unha oficina de correos cando o carteiro pasa por diante para pagar unha multa, non é que eu pague multas, pero bueno, é decir, é unha multa accesoria, como quen di, ¿no? Entonces, non deixa de ser un avance en la utilización correcta ou facilitada por la tecnología. E despois temos, asociado a lo mismo, temos o problema da brecha digital. Es decir, si temos a xente que non se maneja co móvil, que non se maneja moitas veces cos novos métodos de pagamentos, NFCs, etcétera, pois o feito de dispoñer de personal suficiente que sea capaz de levar a gestión por adiante na man da administración de correos, pois evidentemente non deixa de ser unha ventaja. Por último, mezclando o que decía o señor Pérez Barral hai un rato, efectivamente, estuvimos a sufrir un proceso de concentración bancaria que limita o acceso a poblacións menores a moitos dos servicios bancarios, e non temos que ver incluso no que es no propio casco urbano de Ribeira, pois antes había as oficinas que había e todos somos conscientes de que non chegan ni a mitad. Entonces pois non deixa de ser unha facilitación del acceso de unos servicios bancarios que neste momento son imprescindibles, posto que nin siquiera se pode pagar a luz por la vía de ir á oficina de Fenosa cos billetes e tal a pagala, sino que hai que hacerlo por un proceso bancario que al final moita xente pois demanda ese tipo de corrección, de manera un punto progresiva, de facilitar a implantación, evidentemente, de un servicio bancario público, pues non deixaría de ser un avance en este sentido. Por lo tanto, pues eso va a contar con meu voto positivo. Bueno, espero que a miña lógica sea capaz de chegar a todos vostedes. Gracias, vais noites. Gracias, señor Furones. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Ben, moitas gracias. Ben, en Ribeira, polo que teño entendido despois de falar
traballadores de Correos. Hai uns 15 carteiros, certo é? Hai 5 de tarde que chaman na proposición urxentes, pero bueno, que fan o seu traballo pola tarde. Destos son 3 a xornada completa, un está a media e outro tamén está a media, que se acaba de aumentar este tamén. Ben, destos 20 carteiros que serían o total, hai uns 13 realmente traballando, entre os que están de tarde, máis os que están facendo o traballo xornada pola mañán, para que nos entendamos. Ben, hai entonces unha baixa laboral de en torno a un 40% na plantilla de Correos. Calqueira empresa se daría conta que esta é unha barbaridade. Entonces a min non se me caen os anillos por decir que o ministro, por moito que sea do meu partido, si ten responsabilidade nesto, que o faga. O sea, as competencias me dá igual que as teña, a mí o que me importa é que sean correctas para os cidadáns de Ribeira. En ese aspecto, pois me parece que temos moito que mellorar. Ahora si tamén hai algún cambio dentro desta plantilla de traballadores que están de baixa, que ven dado porque cambiaron de ministerio, algún igual non sabe, pero anteriormente Correos eran funcionarios, Feijóo en concreto foi quen decidiu que deixaran de ser funcionarios. Entonces os que antes ostentaban esta situación poden solicitar ese cambio que fixeron algún traballador da plantilla de Ribeira en concreto, e por eso mismo se está nunha suerte de limbo con este traballador, hai que arranxalo daquela maneira. Pero bueno, de todas formas digo, non é correcto a situación que está a plantilla, e eso débese mellorar, non é discutible. Así tamén, como bueno, sorprende que se a oficina de Aguiño está pechada porque hubo unhas obras por parte do Concello de Ribeira, xa que se facía de oficina, era un local que non é de Correos, sino que é un local cedido. Por lo tanto, nese aspecto non se lles pode botar a culpa a eles, senón que haberá que dar outro local. Hubo un traballador de baixa respecto a Aguiño, pero xa está reincorporado. Respecto ao Correos Pay, nos parece correcto saber, a día de hoxe, poder pagar facturas a través dun teléfono móvil, aquel que non teña coñecemento ou capacidade para facelo de forma autónoma e que yo poda facer o traballador de Correos, nos parece que é unha cousa que é correcta. Eso sí, o que vai a aumentar esta carga de traballo que se estaba dicindo, que xa está bastante aumentada, pois se hai poucos traballadores, ainda por riba aumentamos as funcións que teñen, pois igual vamos a ver que isto repercute no traballo. Si ben nos parece correcto e entendemos que é un servicio que se debe facilitar. Por outra banda, bueno, crear un banco ahora mismo con Correos nos parece algo que non é necesario. Si de crear un banco público estaríamos máis ou menos de acordo, si ben é unha cousa que aquí no Concello de Ribeira non está na nosa man, si podo decir que desde logo non o crearía a través de Correos a día de hoxe, pero bueno, é unha situación que é verdad que históricamente Correos tuvo un banco, pero a día de hoxe non creo que sea a forma de arranxar eso. Respecto, bueno, a expresión gustoume da señora Redondo de presionar al gobierno del Estado, ten a súa coña, pero bueno. Despois, o que sí, creo que como corporación debemos empezar un pouco igual a solicitar, que porque hai noutros concellos podemos, creo que chegar a conseguir, é que a oficina de Ribeira abra pola tarde, cousa que si fai en Villa García e aquí en Ribeira non pasa. Outra cousa que non se dá na maioría dos sitios, pero que en Ribeira si sería moi ventaxosa, xa que temos o mercado, é que abriran o sábado pola mañán. Si que é verdad que Correos non abren case ningún sitio o sábado pola mañán, pero si poderíamos intentar ir por aí, porque entendemos que eso redundaría nos veciños de Ribeira. Pola miña parte, nada máis, vou apoiar, porque xa digo, a min sea o Partido Socialista ou o Partido Popular, cando alguén non cumple cas súas competencias, me parece que hai que decilo. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Mariño, ten a palabra. Señores concejales, gracias, señora alcaldesa. Bueno, me encanta que entre ustedes, señores de la oposición, difieran en algún dato en sus intervenciones. Pero bueno, que nos dirijamos en esta moción a un ministerio de Transportes cuyo ministro es el señor Óscar Puente, complicado veo que esta moción llegue a buen término, pero me hace gracia su papel, señor Puerta. Como no podía ser de otra manera, estamos de acuerdo que la falta de personal, la no cobertura de bajas, cubrir esas vacaciones, el deterioro de un servicio público esencial, como estábamos diciendo, que afecta tanto a la ciudadanía como a los propios trabajadores, para nosotros y para el Partido Avanza Independiente es importante.
Entendemos necesario instar al Ministerio de Transportes y Movilidad Sostenible, aunque he dicho que con un ministro, digamos, tan manifestamente incompetente, dudo mucho que sepa gestionar lo que se insta en esta moción. Aunque desde aquí no perdemos la esperanza y solicitamos que el Ministerio adopte las medidas para garantizar un servicio de calidad acorde con nuestro concello. Y si al señor concejal Puerta, del Partido Socialista, se le escucha algún día dentro de su partido, también podría hacer algo en este tema. Si no se le escucha, pues mala suerte. Dicho esto, el punto relativo a la oficina de correos en la parroquia de Aguiño es un asunto que ya fue abordado en su momento, tal como se lo trasladé en su día al señor exalcalde, el señor Pérez. Se valoró la posibilidad de adecuar un local para dicho servicio, pero los informes técnicos pusieron que el coste del acondicionamiento era muy elevado, lo que hacía inviable con los recursos públicos. También se le planteó como alternativa buscar un alquiler de un local, una opción mucho más razonable desde el punto de vista económico. Sin embargo, esa propuesta no hubo respuesta a este tema, por lo que el asunto quedó sin avanzar. Entiendo que en su día el señor alcalde querría destinar esos importes a otros asuntos más interesantes para su partido. Ahora en la oposición se acuerda el señor Pérez de la oficina de correos de Aguiño, si no me permiten, una vez más, típico de la izquierda en este país. En la oposición agitan las calles y en la oposición les viene la inspiración y en el gobierno tragan con lo que no hay escrito. Este gobierno estudiará opciones para Aguiño si la situación se prolonga, como no podía ser de otra manera. Y, por supuesto, una vez finalizadas las obras del conservatorio, se habilitará la oficina de correos y el servicio como venía siendo habitual. Y volviendo a Aguiño y a la intención de la moción, reiteramos nuestra disposición apoyando cualquier medida realista y viable que permita mejorar el servicio de correos, pues entendemos que estas decisiones deben adoptarse con criterios de viabilidad económica y con una planificación seria. En definitiva, apoyamos la moción en la defensa y mejora del servicio público de correos, pues es responsabilidad de todas las administraciones implicadas pasar de las palabras a las soluciones concretas. Y nada más, simplemente recordar que en el tema de Aguiño, en ese momento, el alcalde era el señor Pérez y no resolvió el tema. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias. Señora Pérez, ten a palabra. Moitas gracias, boas tardes a todos. Ben, atopámonos neste punto tratando un tema que xenera unha preocupación unánime. En primeiro lugar, porque falamos dun servicio público que debe estar adaptado ás necesidades da veciñanza. Para iso é preciso que o número de traballadores sexa acorde ao volume de traballo. A modernización dos servicios fai que algúns trámites se poidan realizar de maneira telemática a través das digitalizacións e o correo postal a menor en parte. Pero, ao mesmo tempo, esa modernización tamén implica que outros tipos de actividades, como é o caso do comercio, aumente o seu movimento en tema paquetería, entre outros. Por esta razón, é preciso que Ribeira, que, como se comentou, ten un número elevado de habitantes e en certos meses tamén un número elevado de visitantes, conte con todo o persoal que compón o cadro de traballadores. En relación a isto, e seguindo coa segunda razón pola que afirmaba que se trata de unha preocupación común, compre recordar que fai uns meses a compañeira Ana Barreiro traía a pleno unha pregunta na que mostraba a súa preocupación por garantir que, ante as obras do conservatorio, se buscase unha alternativa para a oficina de correos de Aguiño, para que seguise prestando o seu servicio de maneira eficiente. Dito xa de paso que non se fixo nada, nin se deu unha resposta en aquel entonces. De todas formas, queremos tranquilizar aos veciños de Aguiño e trasladarlles que no novo conservatorio xa contemplamos un espazo no que loitaremos porque se siga prestando o servizo. Do mesmo xeito, é importante informar que o pasado 4 de decembro era a propia alcaldesa a que firmaba unha carta dirixíndose aos responsables das zonas pertinentes co fin de instar aos organismos de correos a cubrir a baixa do carteiro ordinario da parroquia de Carreira e así loitar por manter un servicio de maneira axeitada, sen sobrecargas e retrasos, así como todas as demais vacantes. Tamén queremos informar que o convenio Correos Pay xa na anterior legislatura se acordara en Xunta de Goberno para a súa aprobación, co fin de facilitar os trámites de pago de taxas de impostos, etc. Deste xeito, queremos mostrar que estamos traballando por conseguir que o servicio de correos funcione e que se manteña nas zonas rurais, co persoal necesario, e imos apoiar toda a proposta que se faga co fin de mellorar e adaptar o servicio ás necesidades dos veciños e veciñas, tentando poñer á súa disposición as ferramentas necesarias para que se poidan decidir facer uso delas. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Pérez. Para rematar, señor Pérez.
Moitas grazas. Ben, pois, agradecer as achegas dos grupos, especialmente, pois, concordo, non, coa señora Redondo, o señor Furones ou o señor Puerta, no sentido de que, evidentemente, hai que trasladarlle estas demandas a aqueles organismos que sexan necesarios, non? Nos, dentro do Bloque Nacionalista Galego, evidentemente, xa se registraron iniciativas no Congreso dos Deputados que se debaterán moi pronto, en vindeiras semanas, e tamén queríamos trasladarlo aquí, porque, como sempre dixen, a administración local é a administración máis próxima ao veciño e veciña, e, por tanto, tamén considero necesario e importante que, dende as administracións públicas que estamos máis a pé de rúa, que coñecemos as persoas e os problemas, casi con nomes e apelidos, pois tamén lle deamos a voz naqueles órganos. Simplemente, por aclarar algunha situación, porque hai persoas que aquí que queren buscar algún tipo de protagonismo, debe ser que fora non lle fan ningún tipo de caso, pois aclarar que cando estaba como alcalde e se empezaron as obras do conservatorio, non só falei co responsable da oficina de Correos en Ribeira, senón tamén co responsable a nivel, non comarcal, senón creo que a nivel provincial era o responsable, para indicarlle que estábamos buscando alternativas onde establecer ese servizo de correos. Buscáronse varios locais diferentes, incluso se chegou a falar coa confraría, eu mesmo falei co patrón maior de Aguiño para poder ver algún tipo de local onde poder prestar ese servizo, pero non había garantías de accesibilidade e de acceso universal para poder facer esa prestación de servizo. Despois, evidentemente, saben que pasou en outubro, evidentemente eu xa non era capaz de facer nada nese momento porque iba a deixar de ser alcalde e, por tanto, non podía suscribir ningún tipo de acordo, pero sí se fixo todo o posible para manter unha oficina que lle prestaba un servizo de atención á parroquia de Aguiño. En todo caso, tamén o que fixen foi falar con ese responsable para, tanto co de Ribeira como co de Santiago, para que a oficina de Aguiño se manteña aberta a longo prazo. Tamén é algo que estamos exixindo no Congreso dos Diputados, porque entendemos que esa oficina, a pesar de que só abre unha hora ao día, pois lle dá moito servizo á poboación desa parroquia, non? Agradezo tamén pois, o posicionamento de todos os grupos para apoiar unha iniciativa que, xa digo, é necesaria para Ribeira, para a súa veciñanza, para as empresas tamén que utilizan correos, e dende logo pois creo que tamén poderíamos seguir dando pasos non só para cubrir todo o persoal, senón tamén para facer o que se dixo antes, que a oficina de correos de Ribeira poida prolongar a súa atención, aumentando o número de traballadores, evidentemente, prolongando esa atención que lle preste un servizo de calidade a Ribeira e ás súas empresas e institucións. Moitísimas grazas. Moitas gracias, señor Pérez. Ben, pois, desde logo que todo o que sexa mellorar servicios públicos para a veciñanza do noso Concello, que melloren tamén as condicións laborais para quenes traballan nesas oficinas, desde logo que se cubran todas esas plazas que están vacantes, creo que é a intención de todos os presentes e como non do grupo ao que represento. Desde logo que non sei se o que agora é eso de Correos Pay que solicita vostede inclúe pois máis cousas do que naquel momento se suscribía na anterior legislatura, que, como decía a señora Pérez, tiñamos aprobado un convenio en Xunta de Goberno, era un convenio basicamente que decía convenio con Correos e o Concello de Ribeira para facilitar o ingreso en contas do Concello de xiros postais utilizados para pagar débedas tributarias e outras de dereito público. A min constame que isto quedou iniciado coa anterior tesoureira. Tamén creo que claro, ela deixou no iniciado, sei que yo trasladou tamén no seu momento. Non quedou aí nun limbo, entón teremos que ver se Correos Pay incluye máis cousas ou non. De calqueira xeito, retomaremos ese inicio de expediente que fixemos, como digo, na anterior legislatura, non sei se foi a finais do ano 2021-2022, e, polo tanto, pois trataremos de darlle máis servicios á veciñanza, servicios que, por outro lado, en algunha parroquia medín
os carteiros que xa algúns veciños poden pagar, pois creo que é a luz ou a contribución a través de PDA e que, polo tanto, bueno, hai algunha xestión que xa se pode ir facendo, pero efectivamente que creo que é unha facilidade a maiores que se lle dá a veciñanza, posto que tenen alguén que lle vai pola casa e poden aproveitar pois para facer todas esas xestións. E, bueno, sin máis, eu creo que, parafraseando un pouco a señora Redondo, presionaremos al Ministerio para poder abrir pois polas tardes, incluso para ver se podemos abrir os sábados pola mañán. Tomamos nota, eu creo que, señor secretario, pois en esa petición que se lle faga, ese envío que se lle faga ao Ministerio, do mismo xeito que fai un mes ou algo máis dun mes desde este Concello, tamén enviábamos unha carta para que se restablecera o servicio de correos na parroquia de Carreira, que pois a persoa que estaba traballando deixou de prestar pois esa relación laboral con correos e quedou sin ningún tipo de servicio. Pois seguiremos insistindo para que todo isto tamén mellore e tamén pois para presionar en que ademais de que se manteña un servicio bo, pois todavía se poida ampliar. Así que, se lles parece, pois un pouco nesos términos e seguindo a intención de todos os grupos, pasamos a votación. Votos a favor da proposición para mellorar o servicio de correos en Ribeira. Unanimidade, gracias a todos os presentes, e vamos a pasar ao último punto da orde do día en canto a proposición se refire, que é unha proposición presentada polo señor Suárez Puerta sobre a redacción por parte dos técnicos de urbanismo do Concello de Ribeira dunha excepción que permita outorgar licenzas en solares ou parcelas residuais e urbanas. Ten a palabra, señor Suárez Puerta, para facer a exposición de motivos. Moitas gracias, señor alcaldesa. Durante o noso paso por o Goberno de Ribeira detectamos un problema concreto no referente aos solares residuais no pexón do noso Concello, que está a ter un efecto directo non desexado, frear a consolidación e o desenvolvemento urbanístico en ámbitos xa cualificados e impedir na práctica completar a malla urbana en Ribeira. En particular, a redacción actual da normativa impide que determinadas parcelas residuais que aínda tendo tipoloxía e cualificación residencial non poden ser urbanizables por non acadar os mínimos establecidos e, a súa vez, ditas parcelas tampouco poden acadar estes mínimos xa que a parcela colindante xa está completamente urbanizada. O PEXOM non prevé nestes casos unha solución que permita resolver este tipo de situacións e iso está a producir un bloqueo xa que estas parcelas non poden obter licencias xa que non acadan as dimensións necesarias e por circunstancias tampouco poden aumentar a súa superficie. No PEXOM, a ordenanza 6.3, o artículo 157, regula a residencial extensiva unifamiliar illada e fixa uns mínimos ríxidos de parcela, tipo A 500 metros, tipo B 1000 metros cuadrados, tipo C 1000 metros cuadrados, ademais dun fronte mínimo de 12 metros e condición de forma inscripción dunha circunferencia de 12 metros de diámetro. Xunto con parámetros de ocupación e retranqueos propios desta tipoloxía, ocupación máxima dun 30% e retranqueos lindeiros, de modo que cando existen parcelas xa cualificadas baixo esta ordenanza pero con superficie, fronte e xeometría inferiores a eses mínimos, a consecuencia práctica e inmediata, a parcela convértese en materialmente inedificable non por vontade do propietario nin por uso inaxeitado do solo, senón por unha combinación de feitos obxectivos e comprobables. A existencia dun estándar mínimo do propio PEXOM que non se alcanza, e dous, a imposibilidade real de agregación porque as fincas lindeiras xa están edificadas e, por tanto, é inviable aumentar superficie por compravenda, accesión, permuta, reorganización de lindes ou quedando o problema pechado estruturalmente e permanente. De forma permanente. Isto implica que o PEXOM, en vez de impulsar a consolidación coherente, xera ocos no tecido urbano. Ademais, esta situación fai que as parcelas citadas, ademais de causar prexuicios urbanísticos e económicos ás persoas propietarias, acaben por converterse con frecuencia en espazos degradados que favorecen a falta de salubridade e xeran toda clase de molestias para a veciñanza, xa que, na práctica, en moitos casos, rematan abandonadas. O PEXOM fíxose co obxectivo de sinalar o noso modelo territorial e urbano, poñendo o interese xeral por riba de o caso a caso, buscando completar a malla urbana de Ribeira, levando a cabo aliñacións, retranqueos, dotacións, accesos, etc., protexendo o noso patrimonio, a nosa paisaxe, a nosa costa, e establecendo distintos tipos de espazos e, sobre todo, dotándonos a todos dunha seguridade xurídica e unha coherencia, propoñendo unhas regras claras, previsibles e aplicables. Este espírito pervértese cando se convirte en inedificable unha propiedade urbana por razóns alleas ao propietario, simplemente porque non existe unha excepción cando se acredita a imposibilidade de alcanzar os mínimos, non por non poder aumentar máis o terreo.
Neste sentido, o decreto 29/2010 de 4 de marzo, polo que se aproban as normas de habitabilidade das vivendas de Galicia no seu artigo 3D, sinala que se entende por solar residual aquel solar que cumpre as condicións seguintes. 1. Resulta imposible implementar a superficie mediante a agregación das parcelas contiguas por algunha das seguintes causas. A. Non permite a legislación sectorial de protección do patrimonio urbanística, ou B. As parcelas contiguas xa están edificadas. 2. A súa superficie ou dimensión non permiten o cumprimento íntegro das determinacións das presentes normas dunha forma razoable cando a configuración do solar non permita a condición de vivenda exterior, xa que é imposible que esta estancia maior e outra estancia vivindera dean a fachada ou espacio exterior, ou B, a superficie edificable do solar, descontando as superficies das escaleiras e elementos comuns do edificio, non permiten a construción dunha vivenda por planta de superficie útil maior ou igual a 50 metros cuadrados. Prosiguen no artículo 7 da mesma norma, referente ás vivendas en edificacións de nova construción, indicando que non obstante o indicado no parágrafo anterior, para as vivendas proxectadas en solares residuais definidos no artículo 3, poderá solicitarse a excepción ao cumprimento das determinadas establecidas no anexo 1 do acordo con os criterios e respetando os límites establecidos no anexo 2 deste decreto. Así mesmo, poderá solicitarse, seguindo o trámite establecido no capítulo 5, a non aplicación do apartado IB5 da SNH 2010 relativo aos garaxes colectivos cando as condicións do solar fan viable a aplicación das súas determinacións. Por tanto, a normativa autonómica establece solucións para casos nos que esta clase de situacións se producen e baseándonos neste exemplo que propoñemos é incorporar ao PEXON unha excepción regrada e garantística específica para os supostos 6.3a, B e C, baseada en condicións obxectivas, a imposibilidade real de agregación ademais do mantemento do cumprimento dos restos dos parámetros esenciais e a integración coa contorna e orientada a un fin público claro, evitar que o PEXON produzca un efecto de bloqueo e pola contra permita resolver casos puntuais que hoxe impiden completar a trama urbana e consolidar Ribeira, onde xa está previsto que esa consolidación se produza. Por todo o anterior solicitamos, 1. Que se redacte por parte dos técnicos do urbanismo do Concello de Ribeira unha excepción que permita outorgar licencias en solares ou parcelas residuais urbanas cando se acredita a imposibilidade real de cumprir os mínimos por non poder agregarse ás fincas lindeiras xa edificadas, mantendo o cumprimento do resto dos parámetros urbanísticos esenciais da súa contorna e desta forma adaptar a normativa á realidade existente. E 2, que unha vez redactada esta excepción se traia a pleno para debatir a consecuente modificación puntual do PEXON neste sentido. Por ahora nada máis, moitas grazas. Gracias. Grupos que desexen intervir. Señora Pouso, ten a palabra. Sí que non, perdón. Señor Furones, adiante. Ten a palabra. Bueno, buenas noches de nuevo. Evidentemente todos somos conocedores de que existen determinadas parcelas en el entorno urbano. De hecho, ya vino alguna de ellas al pleno en los años anteriores acerca de, bueno, pues apenas unos metros cuadrados lo convierten en poco menos que un erial donde, bueno, solo pueden vivir los gatos y acumularse la basura o poco más, o la única opción que tiene es dárselo al ayuntamiento para poder hacer algún giro de algún camión. Evidentemente no es el único caso, es uno de los casos conocidos y cuando tienes una casa que está rodeada por carretera por dos lados y por una casa que ocupa un espacio que al final hace que te falten 17 metros cuadrados para que sea edificable, pues no deja de ser un problema y creo que en este caso pues es una solución razonable para un caso que es puntual. Somos conocedores de la existencia de una enmienda que pretende aplicar una solución mucho más genérica. Yo creo que, bueno, en las zonas se refiere a todo tipo de suelo, yo creo que en el suelo rústico este problema pues es difícil que se dé, es difícil que se encuentre uno pidiendo una licencia con un espacio lo suficientemente pequeño porque al final resulta que entre medias está encajonado entre dos casas. Yo creo que, bueno, me parece que aplicarlo como una medida excepcional y con algo que evidentemente no requiere una modificación mucho más amplia del PEXON, pues me parece que es lo apropiado y por tanto apoyaré la propuesta del señor Suárez Puerta. Muchas gracias, buenas noches. Muchas gracias. Vai a falar. Vostede ten que pechar. Vostede xa fixo a exposición de motivos, No. Vostede fai a exposición de motivos. E despois ten os seus minutiños para peche, Sí. Ahora falan os grupos, señor Suárez Puerta. Sí. Ahora sí, señora Pouso, ten a palabra. Pequenos lapsos, señor Puerta, que tampouco pasa nada. Ben, coincidindo co fondo da cuestión que vostede plantexa a través desta iniciativa, e consultada a cuestión cos técnicos da área de urbanismo,
nos indican que non sería posible facelo a tramitación tal e como vostede especifica aquí, é dicir, redactar unha excepción que permita outorgar licencias. Indícanos que a tramitación ten que facerse a través de unha modificación puntual. E esta casuística que vostede explica aquí non solamente afecta a clasificación do suelo 6.3, sino que tamén nos afecta en outros tipos de suelo como pode ser o 6.1 ou como poden ser tamén terrenos que tiñan a clasificación de urbanizables dentro dos núcleos consolidados, que tamén estamos vendo pois, que porque quedan, digamos que encaixonados en medio de outras edificacións e que non é viable darlle solución por eses frentes mínimos ou por outro tipo de cuestións técnicas, quedan aí abandonados en situación de abandono. Os donos moitas veces pois desenténdense desas limpezas ou desa atención debida, co cual, como vostede ben explica aquí, o único que acaban ocasionando esas parcelas na maior parte dos casos son problemas e quebradeiros de cabeza ás administracións, ao mesmo tempo que estamos privando de dotarnos de, digamos que, un maior patrimonio urbanístico, cando si é viable utilizar eses suelos salvando, digamos, estas situacións. Podemos resolver os problemas. Entonces, coincidindo con vostede en buscar solución a todos estos terrenos que están en esta situación, o que nos vamos a sumar é a apoiar esa emenda de sustitución que é proceder a facer unha modificación puntual do capítulo 3, parámetros de edificación, no artigo 90, condicións da parcela e concordantes e que abrangue a todo tipo de solo. Seguir co procedimento que se contempla nestes casos, sendo pois a maneira de rectificar dentro da legalidade estas situacións. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Señor Pérez, ten a palabra. Moitas grazas. Pois, ben, estamos debatendo un asunto complexo para o Concello. Cando falamos de facer modificacións puntuais do pexón, tal e como se establece, como se debería establecer para facer esta modificación, pois estamos falando de cuestións que se van a demorar no tempo, que van a requerir moitos informes técnicos, non só do propio Concello, evidentemente, senón tamén de todas as administracións que teñan competencia en materia territorial, que neste caso pois é a Xunta de Galiza, a través das súas diferentes consellerías e tamén dos seus entes públicos, pois como por exemplo pode ser Augas de Galiza, Patrimonio, etc. Non? Dentro do BNG entendemos e compartimos o fondo deste problema que hoxe se trae a pleno, e por iso imos valorar esta proposta con sentido constructivo e tamén con responsabilidade que sempre tivemos en materia urbanística. Estamos a falar dun problema que, como dicía o señor Puerta, pois, non é teórico nin é excepcional. No noso Concello, o Plan Xeral de Ordenación Municipal pois establece parcelas cualificadas como solo residencial, pero que na práctica, a hora de poñeras a construir, non se podería por unha aplicación ríxida, non, dese Plan Xeral de Ordenación Municipal que establece, pois, neste caso, parcelas mínimas de 500 metros cadrados ou de 1000 en función da tipoloxía de núcleo no que esteamos a falar e tamén da tipoloxía de solo. O resultado, pois, é evidente. Todos e todas coñecemos nesta sesión plenaria que veciños e veciñas que teñen unhas parcelas que, pola casuística de ter propiedades xa construídas á dereita e esquerda, ou diante e atrás, pois non se pode construir máis ou porque non teñen os metros suficientes. Estamos falando de que ao mellor hai persoas que non poden construir a súa vivenda por ao mellor 10 metros cadrados. Vale? Entón, coñecemos que o pexón, o Plan Xeral de Ordenación Municipal do municipio de Ribeira aprobouse por unanimidade no ano 2002. En aquel momento, quen fixo a redacción dese Plan Xeral de Ordenación Municipal estableceu uns criterios para ter esas parcelas que lle corresponden ao ámbito rural, que é un tipo de vivenda unifamiliar illada, isto quere dicir que non está pegada a outra vivenda, quería establecer uns mínimos de parcelas. Iso podía ter a súa lóxica naquel momento. Agora mesmo, pois, evidentemente, as administracións públicas tenden a concentrar a poboación.
para evitar o coste e da dispersión poboacional. Todos sabemos o que costa levar o saneamento, a dotación de auga potable, a iluminación, aos núcleos que están dispersos no territorio. Coñecémolo ben no caso de Ribeira, por exemplo, como hai partes de Olveira ou Oleiros, especialmente, que son parroquias moi dispersas, as que o saneamento ou a dotación de auga potable pois aínda se ten que seguir facendo porque non chegamos a todas as vivendas. Ben, a nos parecenos relevante esta proposición, e tamén hai que ver a normativa autonómica, non? Que establece pois réximes de excepcións para que persoas que non teñen o mínimo de metros cadrados nas parcelas que poida establecer a súa vivenda e non teña que ter un ermo na súa propiedade ou ben ter que vendela porque non lle chegan os metros cadrados para facer a súa vivenda. Ben, entendemos que a proposta vai nun sentido razoable, pero entendemos tamén que habería que facelo ben. E cando me refiro a facelo ben, refírome a facelo con rigorosidade, con criterios obxectivos, verificables e tamén con criterios técnicos transparentes. Non queremos abrir a porta á discrecionalidade de que se poida facer vivenda de calquera maneira nin en calquera lugar. Queremos que haxa unha excepcionalidade, efectivamente, mediante unha modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal, pero que se acredite de maneira fiable e fidedigna a imposibilidade real de agregar máis metros cadrados a esa parcela para poder levantar a túa vivenda. Tamén que se manteñan todos os parámetros urbanísticos para garantir unha calidade da vivenda que se vai a facer, para evitar a infravivenda pequena e con malas condicións, e tamén garantir pois, unha integración tipolóxica, volumétrica e paisaxística. Importante, porque estamos falando de núcleos rurais, e, por tanto, non se pode permitir que se faga calquera tipo de construción á lixeira. Temos que manter uns criterios. E creemos que só así se podería garantir que esta proposta vaya no bo sentido, que se permita consolidar e non desvirtuar ese modelo de crecemento urbano e que se poidan moitas veciñas e veciños ver beneficiadas desta excepcionalidade que, como xa ben digo, debería estar aprobada cos informes técnicos de todas as administracións competentes na materia, como xa ben dixen as consellerías e, evidentemente, o propio Concello de Ribeira. Por todo iso, dende o BNG valoramos en positivo esta proposta, facendo iso, non? Esa mención a que sexan os técnicos os que definan que criterios que hai que seguir. Evidentemente, estamos falando de que se aproba hoxe aquí esta proposta, habería que encargar unha realización dunha modificación puntual do PEXón, habería que facer esa consulta a todos os organismos da Xunta e despois unha aprobación inicial conforme a que calquera veciño ou veciña pudese tamén presentar as súas alegacións. E por último, pois nada, simplemente entendemos que o Plan Xeral de Ordenación Municipal é un documento que vertebra o territorio, pero tamén entendemos que ten que ser un documento moldeable no paso do tempo para que se poida permitir algunhas excepcións e conforme vai avanzando o tempo estamos vendo que se deberían corrixir esas deficiencias. Moitas grazas. Señor Pérez, perdón, unha aclaración simplemente da emenda que se presenta. Poñen que habería que modificar o artigo 90, que é onde se establecen as definicións de parcelas mínimas, edificables e demais. Entendo que a proposta vai para integrar un punto a maiores sobre parcela residual, nese punto. Bueno, gustaríame que mo aclarase o Partido Popular na súa intervención. Ahora mismiño yo aclara, señora Barreiro. Ten a palabra, señora Barreiro. Gracias, alcaldesa. Moi boas noites a todos e a todas de novo. Pois, non, a emenda sería unha emenda de sustitución ao texto, porque comentado, me meto en materia falando xa da iniciativa que lemos detidamente, que nos parece moi boa idea a que vostede trae aquí, pero, bueno, vostedes traen e detectan problemas cando están no goberno, pero non siquera inician os trámites nin os procesos para arranxar, polo menos, cando teñen as responsabilidades de facelo, esperan a que outros o resolvan. Leída a parte resolutiva desta iniciativa, sobre todo no punto 1, non se pode facer tal e como está redactado, porque está consultado cos técnicos, pedir un informe
para facer unha excepción que permita outorgar licencias solares e parcelas residuais non é o procedimento que se debe seguir. Isto sería, en todo caso, pois, según palabras dos técnicos, prevaricar. Non se pode seguir ese procedimento. Por eso, a emenda ven a mellorar o procedimento que vostede plantexa aquí. Pero, ademais, contradeciríamos, tal e como está planteada a iniciativa, que xa lle digo, a filosofía e o que vostede quere resolver aquí, nós tamén estamos de acordo en que se resolva para os veciños e veciñas de Ribeira, pero que debemos facelo de outra maneira, non? Porque, ademais, vostede fala nun 6.3, pero existen outras categorías de parcelas, como a 6.1, a 6.3 A e B, que fala vostede, e núcleos rurais tamén, a B, C, que deben meterse tamén para poder ofrecerlles solucións das que vostede fala neste sentido. E vostede tamén debería saber que se activo as responsabilidades de goberno para que este non é a maneira de proceder. Para proceder a facer unha modificación puntual, primeiro hai que redactar unha memoria, facer un estudio técnico, un estudio xurídico e logo leválo a pleno para a súa aprobación inicial. Esta aprobación inicial dese documento estaría en exposición pública 2 meses e logo tería que volver a pleno para a súa aprobación provisional. E logo de aprobalo provisionalmente enviaríase a Xunta, que é a que ten a última palabra. Polo tanto, logo da publicación no BOB, no DOGA e tamén na página web da Xunta de Galicia, entraría en vigor. E isto é do que estamos a falar na emenda. Sería sustituir eses 2 puntos pola nosa emenda que queremos comentado cos técnicos, non o digo eu como portavoz, senón os técnicos e o secretario da Corporación así mo ratificou, é a maneira de proceder para o que vostede pide. Entón, para facer ben as cousas, metemos esa emenda que pensamos que cumple con todos os procedimentos que se deben seguir neste tipo de casos. E, ademais, para garantir que non haxe infravivenda, tamén, como comentaba o señor Pérez, temos a Lei de Hábitat de Galicia, que ainda que haya parcelas que lle falten 10 metros cuadrados ou 15 metros cuadrados para facer unha vivenda que se poida construir en elas, tamén temos unha Lei de Hábitat de Galicia que tamén garantiza os metros cuadrados mínimos en cada unha das vivendas para que non haxa infravivenda. Ademais, decirlle que nós sí que visitamos e fomos conscientes de unha serie de preocupacións en este sentido na Xunta de Galicia e que así o trasladamos. Polo tanto, se vostede ten a ben, como xa lle digo, a miña emenda é de carácter eminentemente técnico, non cuestiono para nada a filosofía nin o fondo da súa iniciativa, pois gustaríanos que para que esta proposta tuvera o amparo de todos os grupos que se votase a favor. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Barreiro. Señor Suárez Puerta, para pechar. Moitas gracias. Non sei o que falaron cos técnicos, pero bueno, solicitamos, punto 2, que unha vez redactada a excepción, o que redactan os técnicos por sí solo non ten ningún valor. Claro que sería prevaricar se tuvera valor cada cousa que escriben os técnicos. Para que teñan valor, teñen que ver aquí. Por iso hai un punto 2. Un punto 2 que hai que ler cunha comprensión lectora básica que pon que unha vez redactada a excepción se trae a pleno para debater a consecuente modificación puntual do PXOM en este sentido. Polo tanto, eu non sei como entenderon ou que entenderon, porque é unha línea bastante simple, é que non é posible redactar a excepción, me decía tanto vostede como a señora Pouso, é que facía falta facer unha modificación puntual do PXOM. Claro, se está solicitando que se faga unha modificación puntual do PXOM, precisamente o que se está solicitando, pero que previa a ese debate se redacte unha excepción, senón que vamos a debater do sexo dos anxos. Haberá que poñer en riba da mesa que o que vamos a debater é o que eu estou propoñendo, o que o Partido Socialista está propoñendo, é unha excepción. As excepcións, como o seu nome indica, son para casos concretos. Vostedes están intentando facer unha excepción a todo tipo de chan, máis o pon así tal cual a súa norma. A súa emenda, que se proceda a facer unha modificación puntual do capítulo 3, que ademais unha emenda super larga, 4 líneas. Un problema como este en 4 líneas o arreglaron. Condición de parcela concordante se que abrangue a todo tipo de solo. Todo tipo de solo van a cambiar vostedes. Que ademais o artículo 90 o que ven a ser é as definicións.
non van a facer unha excepción puntual, que é o que se permite a través dunha modificación puntual do pexón. Van a cambiar casi todo o pexón, se fan o que vostedes pretenden, porque van a cambiar todos os tipos de solo. Desconozco se o secretario lles dixo que eso era viable, pero cambiar todos os tipos de solo con unha excepción me parece algo sorprendente, porque desde logo non sería unha modificación puntual, sería unha modificación de todo o pexón, de arriba a baixo, porque están cambiando todos os solos, o que están propoñendo na súa emenda. Por lo tanto, home, vamos a ver, unha cosa é puntual, unha excepción a un punto, a un tipo, e outra cosa é a todos. Ademais, é que leo tal cual, como poñen, a todo tipo de solo. E ademais pretenden facer esa excepción nas definicións. Non, home, terá que ser no tipo concreto no que queren facer unha excepción. Home, é que, sabes, dicir que eso é prevaricar, desde logo hai que medir, porque, a ver, xa van 2 ou 3 veces que hai que facer constar en actas expresións de algún concelleiro que de verdade non costa, pero é increíble. Vamos a ver, a idea é moi sencilla. Si tes un solar e está construído ao redor e non che dan os metros, que se permita por parte do Concello construir. E que para eso se fagan o procedimento que é necesario. E que non entro nin a describir a excepción que eu faría, sino digo simplemente que se redacte por parte dos técnicos, que son os que teñen a capacidade e son os que están obrigados a facelo. O sea, vir aquí e decir que eu estou propoñendo, o que estou propoñendo é que unha situación que os veciños sufren se arranxe. E, home, que xa lle digo, si con 4 líneas o Partido Popular conseguía acabar con toda esta situación, non sei por que tardaron tanto. O que me parece que con esta modificación o que pretenden é, non sei, lavar a cara, ou non sei por que levan desde que se fixo o pexón con eso parado. Respecto a que non se fixo nada mentre estábamos no goberno, si se fixo. Todos os membros do anterior goberno sábeno, incluso o secretario, non sei o momento se lle solicitou se podía facer algún tipo de informe ao respecto. Non se fixo, non deu tempo, eu non levaba o urbanismo, tamén lle devo dicir, pero é unha cosa que estaba tratada, que estaba arriba da mesa. Por lo tanto, a min que me digan que fixamos ou deixamos de facer, saberá vostede o que facíamos ou deixamos de facer, por supuesto. Por a minha parte, nada máis, moitas gracias. A emenda, pois, é unha vou apoiar, evidentemente. Porque, como digo, unha cousa é unha excepción a un punto concreto, outra cousa é unha excepción á generalidade. Eso non é unha excepción, é cambiar unha norma completamente. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Bueno, aquí falando co secretario, claro, non se faría un informe porque non se pode facer un informe sin facer unha modificación puntual. Eu casualmente, o día que vostede presentou isto, ao día seguinte, eu estaba con técnicos municipales na Xunta de Galicia, na Dirección Xeral de Urbanismo, por outro tema, un tema que truxemos aquí, por certo, en setembro do 2024, que era ese tema das alineacións en núcleo, polas que pedíamos uns estudios de detalle, que se nos dixo que se iba a facer a maior brevidade, e non se fixo nada tampouco. Bueno, estamos traballando en eso para poder facer os estudios de detalle e que toda esa xente que ten tantísimos problemas en núcleos, sobre todo situados na zona de Oleiros e na zona de Olveira, pois vayan a ter por fin resolto un problema de tantísimos anos, con tantísimas sancións de por medio, con tantísimas imposibilidades para facer, para edificar vivendas cando hai parcela, etcétera, etcétera. Temos o plan que temos, o que nos permite a día de hoxe é que creo que, como se decía, debe ser un documento que se moldee, debe ser un documento vivo. Este plan o que lle hai que ir facendo é modificacións puntuales para que sexa un plan pois que este máis adaptado á realidade do día de hoxe, como se lle fan en tantísimos sitios os plans que teñen pois 15, 20, 12 ou 14 anos. Entonces, outro día nos falaban dun concello no que se lle fixeron 21, me parece que me decían 21 modificacións puntuais, porque moitas veces sabemos que é máis sinxelo ou máis favorable ao urbanismo de un municipio facer unha modificación puntual ou 12 modificacións puntuais que facer un plan novo. Neste caso, como ese mismo día, como ben digo, nos atopábamos na Dirección Xeral de Urbanismo, pois comentamos a moción que vostede había presentado. Eminentemente a resposta foi moi clara. Eso é unha modificación puntual de libro. Porque xa pasou en moitísimos concellos, etcétera, etcétera. Dese xeito, e cos técnicos municipales, como decía a señora Barreiro, non foi ningunha invención miña, ningunha invención dela, nin moito menos. Foi da man dos técnicos municipales, do señor responsable do Departamento de Urbanismo, falada tamén co secretario xeral, fixemos esta emenda.
simple e llanamente porque creemos que é o xeito máis riguroso, máis transparente, o xeito, falou a señora Barreiro, hai que facer unha memoria, bueno, hai unha serie de trámites, e despois con esa memoria, e antes de mandarlle a xunta a ninguén, virá aquí, e aí será onde temos que debatir se a vostede lle parece ben que cambiemos pois unha tipoloxía ou outra ou que non cambiemos ningunha. De entrada, o que temos que facer é unha modificación puntual, eu creo que está claro, e o noso plan, pois, vai a ter que ser testemunha de moitas modificacións puntuais se queremos facilitarlle a vida á xente en canto ao urbanismo. Pareceme superinteresante o que vostede plantexa hoxe aquí, porque creo que é un problema que ten moitísima xente e que lle hai que dar unha resposta. As respostas en urbanismo non son respostas de un mes, 2 meses, 3 meses, teñen un período de tempo pois bastante largo, porque igual que lle digo que para o tema dos núcleos non fai falta unha modificación puntual, pero si fan falta os estudios de detalle, e xa cos estudios de detalle, que é unha ferramenta de un plazo máis curto, vai a levar o seu tempo entre que vai aquí, bueno, se redactan, vai ao pleno, etcétera, etcétera. Polo tanto, sabemos que o tempo vai a estar aí, pero eu creo que se empezamos a traballar en todas estas cousiñas de urbanismo que van a permitir que mellore o noso plan, pois creo que é o momento para que dentro de pois 1 ano e medio, 2 anos, a xente poida empezar a facer pois disposición desas parcelas residuais no caso do que falamos agora mesmo. Así que, se lles parece, comezamos votando a emenda de sustitución. Nada máis. Polo tanto, votos a favor da emenda presentada pola señora Barreiro. 19 votos a favor, abstencións, en contra, 2 votos a favor da emenda, queda aprobada a emenda por 19 votos a favor e 2 en contra. E rematados o que son os puntos das proposicións, vamos a pasar xa a dación dos decretos da alcaldía, como teñen a súa disposición na documentación que se lles entregou, non habendo mocións de urxencia, pois efectivamente si pasamos agora ao que son os rogos e preguntas. Vamos a empezar por un rogo presentado polo señor Luís Pérez, concelleiro do Bloque Nacionalista, sobre solicitude para impulsar a continuidade das excavacións arqueolóxicas no Castro Cidade. Ten a palabra. Ben, paso a ler de maneira moi sucinta a exposición de motivos. O Castro da Cidade, situado no monte do mesmo nome entre as parroquias de Artes e Carreira, constitúen dos xacementos arqueolóxicos máis relevantes do municipio de Ribeira. Trátase dun asentamento castrexo de grandes dimensións cunha localización estratégica que evidencia a súa importancia na organización territorial da Idade do Ferro en Galiza. Hai xa máis de 10 anos desenvolveronse diferentes campañas arqueolóxicas que permitiron sacar á luz algunhas das 20 estruturas, así como diverso material arqueolóxico. Estes traballos confirmaron a relevancia do castro e abriron tamén novas liñas de investigación. Porén, dende aquelas excavacións, no ano, creo lembrar, 2015, non tiveron continuidade suficiente, ficando gran parte do xacemento aínda sen estudar ou sen descubrir, como esa muralla que o perimetra. Entendemos dentro do BNG que o Castro da Cidade non debe ser só un espazo para visitar polo seu valor paisaxístico, senón tamén que debe ser un espazo de coñecemento do noso pasado castrexo e tamén un recurso cultural, educativo ou de dinamización turística do municipio. Agora, a Deputación da Coruña abría un prazo para solicitar unha subvención dotada con máis d'1 millón de euros da área de patrimonio co fin de poder manter e continuar eses traballos para bens de interese cultural ou, por exemplo, patrimonio arqueolóxico como que estamos falando. O Concello de Ribeira podería optar a eses fondos con 150.000 euros para a realización desa continuidade dos traballos de excavación. Por todo o exposto, en nome do BNG, gustaríame solicitarlle ao Concello de Ribeira pois que o Concello solicite esa subvención á Deputación da Coruña e tamén que impulse novos convenios de colaboración con outras administracións co fin de que se poidan desenvolver accións de divulgación, de recoñecemento e tamén de posta en valor de toda a actividade do Castro e do seu entorno. Grazas. Para a resposta, señora Barreiro, concelleira de Cultura. Moitas gracias, alcaldesa. Pois ben, comentarlle que, bueno, vostede ocúpase agora ou preocúpase
ocuparnos ocupou en ningún momento. En 2 anos e medio ese castro estuvo abandonado e vostede en ningún momento solicitou ninguna axuda á Diputación, ninguna axuda á Xunta, non firmou ningún convenio, non fixo ninguna acción e nada de nada. Pónnos agora a nós como deberes. Comentarlle que en relación ao punto 2, efectivamente, nós concurrimos a esa convocatoria. Vostede presentou esta pregunta o 20, o 21 acababa o plazo desa convocatoria, pero, bueno, nós xa fixemos os deberes anteriormente. Aquí traémola e, efectivamente, solicitamos para poñer en valor neste programa de subvencións protección sobre o patrimonio cultural, público ou xestión municipal para este ano 2016 que o vamos a dedicar a Cerqueiras. Este é o plan que tiñamos en relación ao número 1, porque ademais nos parece que é importante poñer en valor ese patrimonio arquitectónico que aí temos e o barrio de Bandourrío tamén coa mesma. En canto ao punto número 2, impulsar convenios de colaboración con demais administracións públicas co obxectivo de desenvolver accións de conservación, sinalización e divulgación do castro da cidade, favorecendo o acceso ordenado da cidadanía á realización de actividades educativas, culturais, vencelladas ao patrimonio castrexo. Pois ben, en relación a ese punto, comentarlle que nos imos a adherir ao plan arqueolóxico que presenta a Xunta de Galicia moi brevemente e nada máis. Moitas gracias. Señora Barreiro, temos outra pregunta do señor Vidal Peón sobre sobre aí un tema de An Pequeno. Ten a palabra, señor Vidal. Gracias, señora alcaldesa. Boa noite. Fago exposición no lugar de An Pequeno. Obsérvase xa dende hai un tempo que algúns vehículos se circulan a velocidades elevadas, poñendo en risco a seguridade dos transeúntes, ademais tendo en conta que esa vía non dispón de beirarrúas. O pasado 4 de agosto solicitouse á Policía Local a elaboración dun informe sobre a viabilidade da adopción de medidas axeitadas para o calmado do tráfico nesta rúa. O 3 de setembro, tanto o anterior alcalde como eu, mesmo en calidade de concelleiro de obras, mantivemos unha xuntanza cos veciños e veciñas de Deán para presentarles a proposta de calmado de tráfico, contando co seu visto e prace, e de seguido suxeriron a posibilidade de engadir un lombo de asno noutro punto da rúa. O 9 de setembro do 25 a Policía Local emiteu un segundo informe incorporando a modificación solicitada polos veciños. Este informe foi aprobado pola Xunta de Goberno Local o día 18 dese mes. Case 5 meses despois da aprobación do devadito informe, os veciños e veciñas de Deán Pequeno seguen agardando a que as medidas de calmado de tráfico sexan executadas polo Goberno Municipal actual, sen que ata o momento se teñan efectuado actuacións aprobadas. Por todos estes motivos, o BNG solicita, primeiro, que se deixe de demorar unha actuación xa avalada por informes técnicos e se dé cumprimento ao acordo aprobado pola Xunta de Goberno Local. E segundo, que se planifiquen e executen a maior brevidade posible as devanditas medidas de calmado de tráfico na rúa de An Pequeno. Grazas. Gracias, señor Vidal. Para responder, señora Pouso, concelleira de Obras. Gracias, señora alcaldesa. Señor Vidal, corría o mes de setembro, estaban vostedes aproveitando os últimos cartuchos, pasaban máis horas fora do Concello que dentro do Concello, pero en este caso estaban invertindo ben o tempo porque estaban vostedes en contacto cos veciños. Menos mal que non continuaron a reunión, senón en vez xa nesa reunión de 2 informes policiais xa chegamos a 3. E de cada volta que se falaba cos veciños había que facer un novo informe policial. En fin. Sorpréndeme que me diga usted que deixemos de demorar. Cando vostede deixou o goberno, as partidas presupuestarias estaban peladas. Non sei se lle quedaba a vostede no seu departamento como 400 euros, creo recordar, 400 e pico, algo así. Vale. Vostede, o 18 de setembro estaba na Xunta de Goberno, non pudo deixar aprobado ese gasto. Sabe vostede que cando nos dotamos dun novo instrumento económico, do novo presupuesto, estábamos a finais de ano. Ben, pois non é que houbera demora, señor Peón, é que non houbo tempo nin acompañaron as condicións meteorolóxicas. É dicir, agora sí o gasto non ten inconveniente,
pero non houbo nin un só día de tregua de choiva que nos permitira facer pintados. E non temos isto solo pendiente, sino que temos moitos. Haberá moita xente que ao mellor algún nos pode estar escoitando que insistiron co tema dos pintados e siguen esperando, porque non hai maneira. É dicir, para de chovernos un día, pero o chan non lle dá tempo de secar. Entonces, en canto non veña o tempo seco, o que é traballos de pintura non se van poder facer. A señalización está en marcha, o de facer eses lombos de asno para reducir, conseguir minorar a velocidade, pois en canto non sea posible. Agora, asegúrolle que o que é a intemperie, temos na área de obras bastantes traballos pendientes de facer. Eu pídolle un pouco de tranquilidade aos veciños de Deán e que sepan que se vai a cumplir con eles intentando mellorar a situación. Non porque cambiase o goberno, aquí se están demorando actuacións que sean necesarias para os veciños. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Temos aquí unha pregunta da señora Alberte relacionada co punto limpo móvil recepcionado polo Concello no mes de setembro. Ten a palabra, señora Alberte. Grazas, señora alcaldesa. Ben, en febreiro de 2025, ca axuda dos técnicos correspondentes, elaborouse unha memoria para conseguir a adquisición dun punto limpo móvil que facilitaría a recollida de residuos pertencentes a esta fracción, sen ser preciso o desplazamento da veciñanza ata o punto limpo fixo que está en Xaras. A poboación de Ribeira está fortemente concienciada co medio ambiente, así nos lo demostrou esgotando máis de 300 composteiros domésticos nas campañas que se fixeron dentro do Concello, implicándose dende o comezo naquel decembro do 23, cando tivemos esa marea de sacos de pellets que chegaba ás nosas praias, desenrolando proxectos tamén de bosques comestibles en parques urbanos como o de San Roque, a quen lle quero dar os parabéns e as grazas a Sachos da Rúa por levar a cabo esta iniciativa. As institucións son as primeiras que temos que dar exemplo en crear políticas que traballen en prol dun futuro sustentable para as xeracións vindeiras. Contar cunha cidadanía con gañas de facer, de mudar, de aprender, é un luxo que os responsables de goberno debemos aproveitar, pois os obxectivos proxectados veránse e incluso se reforzarán. No BNG sabemos ben isto, por iso puxemos en marcha esta iniciativa dende a Concellería de Medio Ambiente e, á fin, xa case chegando ao outono, poidemos coñecer e contemplar ese punto limpo móvil que levábamos agardando dende meses. Un traballo co que nos quedamos contentas, satisfeitas e con gañas de poñelo en marcha, pois, como digo, é un aliciente de suma de persoas a realización da separación de residuos debido á facilidade que se lle dá chegando este punto limpo ás parroquias ou ás zonas nas que se precise. O traballo máis complexo está feito xa. É dicir, só queda pasar a acción, poñer este punto limpo en diferentes zonas do Concello, deixalo alrededor dunha semana en cada lugar, quizáis 2 semanas, pousalo en lugares céntricos no pobo, lugares de paso, pode que en algunha parroquia, se precise deixalo máis tempo, pode que menos. O que quero dicir con todo isto é que o que falta é poñelo en marcha para ver como funciona. Digo, estou dándolle suxerencias a ver se así se pon en marcha. Vale, nós comezamos en Corrubedo, xa no seu momento, e chegaron ao goberno e desapareceu o punto limpo móvil. Entón, pregunto que motivou ao goberno local a retirar o punto limpo móvil dirixido ás parroquias que xa estaba en funcionamento e cando se vai a ver o punto limpo móvil en funcionamento. Moitas grazas. Señora Alberte, responde a señora Pouso. Ten a palabra. Gracias, señora Alberte. Nada, alegrámonos da súa preocupación. O punto móvil está funcionando e a xente está facendo un bo uso. Decirlle que houve que facer pequenos arranxos nas pechaduras, nas manillas das portas. Está en este momento en Olveira. De Olveira temos previsto que pase a Oleiros, logo que pase a Artes, logo Carreira. Bueno, que irá rotando de parroquia en parroquia. E ao mellor hai algunha parroquia pois que igual hai que nas máis extensas
estáse me ocurrindo carreira, pois que ao mellor ten que estar uns días pois na zona da Capela e outros días pois leválo a outra zona, mesmo en Palmeira, cando lle toca Palmeira, pero que sepa vostede que ese punto móvil está en funcionamento. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Pasamos ahora outra pregunta da señora Alberte con respecto ás colonias felinas. Ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Cada vez son máis as persoas concienciadas co benestar animal. Vémolo nas redes sociais, no interese en adoptar e non mercar, no incremento de asociacións que loitan en prol dos seus dereitos, e nas políticas e leis. Sobra dicir, obviamente, pois que custa e que queda moito por facer, pero vemos unha tendencia. Unhas das persoas que estiveron aí dende sempre son as alimentadoras felinas. Esas mulleres que, polo simple feito da súa sensibilidade, adican o seu tempo e esforzo a coidar e manter nunhas condicións o máis dignas posibles aos gatos da rúa, aos gatos que conforman as colonias felinas dun municipio. Ribeira é un lugar cun amplo número de colonias, así o confirmamos nun estudo feito polo miúdo no ano 2023. Para que as colonias funcionen como tal, é importante seguir co proceso de castración CER, atender a aqueles gatos enfermos, feridos, como un pouco de prevención, non, por medidas hixiénicas, e realizar campañas de concienciación que respeten estes núcleos. As alimentadoras realizan un labor encomiable, están a realizar de balde, e o Concello debe poñer aí o recoñecemento, debe recibilas, debe facilitarlle suministro alimenticio e amparalas fronte a conflitos veciñais, tendo que chegar, pois, incluso a mediar se iso é preciso. Ben, eu por todo isto pregunto que actuacións se están facendo dende o Goberno con respecto ás colonias felinas e a alimentación das mesmas. Moitas grazas. Gracias. Para responder, señor Muñiz, concelleiro de Benestar Animal. Boas tardes a todos. Agradézolle a súa preocupación polo tema das colonias. Dicirlle que desenvolvemos un curso que xa vostedes deixaron encarrilado, tamén o deixara encarrilado a nosa compañeira Ana Barreiro, tamén no seu día, de iniciación e reciclase para as diferentes persoas que son as nosas cuidadoras das colonias felinas. Tamén estamos a facer reparto de comida coa colaboración de algunhas persoas ás cales estou moi agradecido e visitando as diferentes colonias. Tamén podo dicirlle que estamos en contacto permanente con asociacións que temos neste Concello e dicir tamén que axudamos e axudaremos na medida que podamos ás mesmas, sempre e cando sin vender fume nin poderlle dar promesas que non podamos cumplir. Ao que podamos chegar, chegaremos e o que non, pois teremos que entender. Temos contactos con centros veterinarios para seguir con método de castración, esterilización e todo isto, con microchipado. Sabemos que é un traballo difícil, pero o noso objetivo é ter controladas o maior número de colonias posibles. Tamén nos damos de conta que non podemos ter a todo o mundo ou a todas as cuidadoras ou a todos os veciños contentos ao mesmo tempo, pero trataremos de mellorar sempre e tender a man a calquera que nos pida a colaboración na medida do posible. E para calquera dúbida ou aclaración estamos sempre dispostos a escoitar. Tamén lle quería puntualizar unha pequena cousiña a nivel personal, que despois de que entrara eu como concelleiro de Benestar Animal, entereime que vostede tiña un grupo de WhatsApp feito, creo que me debía de haber tendido a man e de ou pasarmos contactos ou algo para eu poder seguir traballando nese aspecto. Teñolle que ser moi agradecido á xente que tiña vostede no grupo que se me involucrou e se me está involucrando, axudándome todos os xoves a facer reparto de comida e visitar diferentes colonias, e a María de Los Olvidados que leva a Perrera, que tamén atende a que non sea a nivel que non este acollendo ahora mismo gatos, está donando comida a todas as cuidadoras que ali o precisen. Moitas gracias. Gracias, señor Muñiz. Outra pregunta que ten a señora Alberte con respecto ao centro de recollida de animais. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, agradezolle a resposta e calquer cousa, bueno, xa sabe. Ben, sigo.
el Concello de Ribeira firma el convenio de gestión de centro de recogida de animales. Así o anunciaba Manolo Ruiz en abril do 23, véspera das eleccións dese mesmo ano, casualidade, supoño, e estaba tamén aí a concelleira encargada da área, a señora Barreiro, moi fachendosa, contenta por esta gran fazaña que fixeron para o Concello de Ribeira, para toda a veciñanza, en materia de benestar animal. Un convenio nefasto, cunha dotación económica paupérrima para as funcións que nel se indican, insuficiente no tocante aos requerimentos que a Lei de Benestar exixe e que a necesidade de acondicionamento para albergar cans e gatos, como no título do convenio figura, nunha mesma instalación. Pouco se pode facer por parte do persoal técnico con esta contía. Son o alcalde e os concelleiros, concelleira, daquelas, non sei, agora non colleu a área, supoño que lle tiña medo, doulle ao señor Muñiz, o cal yo sinto moito, porque hai que poñerse as pilas nesta área, digo yo por experiencia. Ben, son o alcalde e os concelleiros os que toman a decisión de onde priorizar os cartos, e vostedes tomaron aquí unha decisión errada, que tiveron que sufrir as persoas de Ribeira dende o 2023 ata a data. Supoño que con isto, xa sei o que van a dicir, vostedes dirán que se tan mal estaba, por que non a modifiquei eu? Pois ben, aí tamén a miña sorpresa. Falando con intervención e con contratación, podedes preguntar, resulta que a niveis legais este convenio non se podía modificar. Tamén lle poden preguntar a Mari da Canceira, do centro de recollida, que está aquí hoxe, pois o problema que había con este convenio, nese aspecto. Os membros do PBBI, agora socios de goberno, cansaron de escoitarme falar disto, cansaron de verme frustrada, levando a área de benestar animal e sentirme coas mans atadas con respecto ao tema que estamos a tratar. No mes de setembro, xunteime ca concelleira de Facenda para falarmos dos orzamentos. Obviamente eu non sabía nada da moción, tamén me pudo anticipar, así xa non falábamos, concretando as partidas, non, pois das que dispuñan as áreas que eu levaba e onde vía as principais eivas, porque eu sei que os cartos pois non se poden meter todos en todos os aspectos. Entón, onde eu vi as principais eivas e falamos longo e tendido de benestar animal, porque é un área que ten moi poucos cartos para as necesidades que precisa. Advertín que o centro de recollida de animais precisaba canto menos o dobre da dotación actual. E ela tomou nota, asentiu ca cabeza, tomou nota, eu obviamente confiei nela, porque sei que unha muller competente, que non sabía que era mentireira. Concordamos en que agora había unha lei de benestar animal a cal nos tiñamos que cinguir e que de cara a este 26, cos novos cartos, non nos que estaban xa esgotados, obviamente, no mes de setembro, é normal que as áreas estean cos cartos esgotados, sábeno ben. O próximo convenio pois debía mellorar en canto ás contías e ás condicións. Mari, que está aí hoxe, sabe que este convenio extralimítase cas funcións que exixe con respecto aos cartos que ten, e que non dan, non se poden facer todas as funcións cos cartos que ten o convenio. Co cal, hai que rematalo sí ou sí. O obxectivo principal que debemos ter é converter este centro de acollida nun núcleo zoolóxico, vale? Porque así cumpliremos ca Lei de Benestar Animal e poderemos acceder a grandes subvencións e mellorará esta área en consecuencia e o Concello non deberá pois depositar numerosas contías económicas nesta área. Ben, despois de... Señora Alberte, por favor. Sí, remato. Despois de varios diálogos e presentación de proxectos entre técnico de medio ambiente, arquitecto e veterinaria da Xunta de Galiza, actuamos sobre o punto que ocasionaba máis impedimentos para obter esta clasificación, que foi a fosa séptica. O goberno de Luís Pérez Barral destinou unha contía de 6.000 euros na renovación desta fosa, para que se axeitase o volume de animais que albergaba o centro. 6.000 euros que tivemos que destinar aí cando había outras áreas que o reclamaban e tivemos que priorizalo. Sabemos que este convenio é prorrogable, mas por todo o comentado e tendo en conta de que non se poderá modificar nesa prórroga, o máis sensato de para a veciñanza de Ribeira é a finalización
e a posta en marcha dun novo e mellor proxecto que estea dotado económicamente, ao que de verdade se precisa. Señor Muñiz, eu, de verdade, conta ca miña total disposición na colaboración e a chega de suxestións con respecto a isto, porque teño a experiencia. Ben, de verdade, yo digo, ca man tendida. Por todo isto, en nome do Bloque Nacionalista Galego, pregúntolle, pois, ao Concello de Benestar Animal, que van a facer co convenio deste centro de acollida. Moitas grazas. Está para o Concelleiro de Benestar Animal, señor Muñiz, ten a palabra. Boas, outra vez. Agradecer a súa preocupación polo tema. Pódolle dicir que estamos a traballar nun pliego novo cos técnicos do noso Concello. Estamos traballando arreo en a mesma dirección que as persoas, neste caso Mari, que foi convidada a vir a asistir ao pleno, ca súa asociación, e a día de hoxe leva a súa canceira municipal o mellor posible. Estamos moi agradecidos polo traballo que ela realiza a este Concello e polo bo trato que lle dá ali aos animais, sendo o benestar destes a súa única preocupación. Tamén podo dicirlle que estamos a traballar a levar a cabo diferentes traballos para subsanar deficiencias que ali vimos cando fomos visitar as instalacións. Trataremos de subsanar os erros ou inconvenientes que houve cando houve a ocasión de optar a acoller un núcleo zoolóxico. Dicirlle que de antemán que unha das nosas prioridades en este goberno é conseguir dunha vez por todas un núcleo zoolóxico para Ribeira e que así os nosos concellos veciños se lle sirvamos como un referente. Agradecer outra vez a súa preocupación e solo transmitirlle tranquilidade. Ribeira, os seus animais que están en boas mans. Puntualizarlle unha pequena cousa. Estes cartos que me di vostede que foron que realizaron unha obra dunha fosa, parece ser que me informan que veñen dotados dunha partida que foi da Xunta de Galicia, dunha subvención ou algo así da Xunta de Galicia. Por lo tanto, que non vexo, pásame un pouquiño como o tema de Herminia que acaba de comentar o teu compañeiro Xavier Peón. As cousas quedan moi peladas. Xavier deixoulle a Herminia un pouquiño pelada o de obras e nos quedanos moi pelado todo. Non estamos con orzamentos. Por favor, non interrumpan, por favor, que o señor Muñiz non lle molestou. As cousas son as que son, os cartos son os que hai, trataremos de arranxar na medida do posible e colaborar ca asociación que está levando ali o tema. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Muñiz. E para rematar unha pregunta que hai da señora Redondo, ten a palabra. Eu son forradoriña. En relación coa recepción institucional celebrada con motivo da visita do presidente da Xunta de Galicia, gustaríame formular a seguinte pregunta. Pode explicar a este pleno cales foron os criterios institucionais e protocolarios seguidos para cruzar as invitacións de dito acto e se foron fixados desde a alcaldía ou desde áreas de relacións institucionais? Fágome esta pregunta porque nesa recepción foron convidados todos os concelleiros, menos esta concelleira. É o concelleiro non adscrito Juan Furres, que non incluí na moción. Quero deixar constancia que non formulo esta pregunta a título personal, senón desde o respeto institucional en defensa do principio de igualdade entre outros concelleiros e concelleiras e o dereito de representación dos veciños e veciñas de Ribeira aos que represento. Por iso pregunto tamén se considera que a exclusión dunha concelleira electa dun acto institucional desta relevancia é compatible cos principios de igualdade democrática, neutralidade institucional e respeto á representación política que eu exerzo. Porque a democracia non só se construe con xestos, non só se construe con palabras, senón tamén con xestos. Mais nada, moitas gracias. A pregunta é para María. Moitas gracias, señora Redondo. Mire, eu, de verdad, que me hubiera gustado moitísimo que vostede, mentras era concelleira con responsabilidade de goberno, pois fixera tanto alardeo de principios de igualdade democrática, de neutralidade institucional, de respeto á representación política. De verdade que me parece casi insultante que despois de
todo o desleixo institucional que se nos fixo, disculpe que ahora estou falando eu, despois de todo o desleixo institucional que se nos fixo ao grupo que represento cando estábamos na oposición, e vostede creo que é coñecedora deso, veña a falarme vostede a min agora mesmo de empatía, de solidaridade, de respeto institucional. Mire, de momento vostede estuvo convidada a todo o que organizou este Concello, todas esas eses recibimentos a deportistas, vostede veu a varios deles, a nós non se nos invitou nunca. Por poñerlle un exemplo, vale? Non se nos invitaba. Eran pola mañán, non porque foran pola mañán, non se nos avisaba. Vostede estivo avisada. Ademais de que vostede non forma parte da Xunta de Voceiros, nin o señor Furones, eu a chamei personalmente a vostede o señor Furones para darlle información que lle din en Xunta de Voceiros a outros concelleiros. Quero decir que trato de facer, aínda que vostedes non teñan grupo e non teñan portavoz, trato de trasladarlles a mesma información que traslado a través do grupo de portavoces. Eso é moito máis do que tiven eu cando estaba na oposición. Pero falando deste tema concreto do que vostede se refiere, vale, da visita do presidente da Xunta a Ribeira, eu trasladeillo aos voceiros dos grupos da oposición, aos voceiros. Ben o presidente da Xunta e as indicacións, eu trasladeillo aos voceiros. Do mismo xeito, o señor Furones, que non era voceiro, pero se enterou igual, tivo, pois, apetecíalle ir, quería ir, tiña interés en ir, foi e tampouco tivo ningún problema. Mais alá diso, cando o presidente da Xunta veu a Sálvora, a min tampouco se me avisou para nada. Eu si din traslado, vale, aos voceiros da oposición. Polo tanto, está moi ben pedir explicacións. Eu dounas de moi boa gana e co mellor das ganas, pero me houvese gustado que do mesmo xeito que vostede no primeiro pleno, ou nun dos primeiros plenos, pedía aquel despacho digno, e xa yo dixen tamén que a mí me hubiera gustado que me apoyara vostede cando era concelleira de goberno, tamén lle digo que me hubiese gustado que vostede como concelleira de goberno tamén nos houvese tido máis en conta cando nós éramos oposición. Creo que con isto respondo perfectamente. Non me está respondendo. Mais voulle dicir unha cousa. No, estou respondendo eu e creo que xa respondín demais. Non me está respondendo. Sí, creo que xa respondín demais. Creo que xa respondín demais a todo o que preguntou. A ver, por que non me invitou? Esa é a pregunta. Señora, dime, por que non me dou a gana? Dinlle traslado aos portavoces dos grupos municipais. Pero que eu, ainda que non sea portavoz, eu teño o mesmo escaño que tes ti. No, mire, María San Pedro, eu estou dando traslado dun acto que non organizo eu. Eso para empezar. Vale, perfecto. E polo tanto, din traslado aos portavoces voceiros dos grupos. E digo a verdad, é moito máis, señora Redondo, que me hubiera gustado que vostede defendera tanto ese respeto institucional, esa igualdade, cando tiña responsabilidades de goberno. Pois haber protestado en ese momento. Hubiérame gustado moitísimo, de verdade, moitísimo, porque a verdad é que vostede ven a reclamar agora algo que se lle está dando con creces. Creo que eu sempre tratei tanto aos voceiros como aos concelleiros non adscritos, porque o sabe ben quen está comigo na alcaldía, que se lle traslada a información do mismo xeito que hoxe 5 minutos antes viñeron a falar ali, eu tamén lles avisei a vostedes. Polo tanto, creo que non pode ter ningún tipo de queixa no que respecta a esta alcaldía con respecto aos convites e as invitacións. Nada máis pola miña parte, rematados os rogos e preguntas, pois vamos a dar por rematada esta sesión ordinaria. Levanta esa sesión.